Primeiro, paso en ese caso, a dúas solicitudes que hai de intervención. Sí, constan dúas solicitudes formuladas de intervención do público, seguindo o regulamento, dispón a primeira das solicitudes 5 minutos para facer a exposición sobre o contido que queira. Boa tarde. Antes de nada, gustaríame agradecer a oportunidade de poder participar no pleno municipal. Non sei se me escoita. Como veciña de Pollo, veño a tratar dun tema de gran urxencia, como é a violencia de xénero. E máis, sabendo o que acontece neste concello, e paso a explicar o que quero decir. No ano 2024, unha serie de dilixencias realizadas pola Policía Local de Pollo derivaron na apertura dun expediente de un menor en risco na Fiscalía de Protección de Menores de Vigo. Estas dilixencias foron o único que chegou a esta Fiscalía de Protección. A esta Fiscalía non chegaron as dilixencias da Guardia Civil, que son os que teñen o expediente e os que levan o sistema de Biogen, nin tampouco do xulgado. Expedientes, información, todo o que teñan, nada. Isto quero que quede moi claro. É dicir, única e exclusivamente as dilixencias da Policía Local de Pollo, firmadas por axentes que me gustaría que comprobasen si colaboran no sistema de Biogen e que non veñen firmadas nin siquiera polo inspector de policía, foron as que derivaron en que unha nai, incluída no sistema de Biogen, atendida polo CIM desde o 2021, e que o seu fillo tiveran que afrontar un procedemento de tal magnitude de forma totalmente irregular. Nestas dilixencias non existe mención algunha de que a nai é vítima de violencia, nin de que leva sendo atendida no CIM deste Concello desde o 2021. Tampouco consta que a Policía Local informara á Garda Civil ou lle solicitara información antes de trasladar estas dilixencias. Agora ben, que lle parecería a vostede se lle digo que nesas dilixencias fáltase á verdade? Non se presentan probas de tales acusacións. Incluso a nai, que nin siquiera se atopaba en algúns dos momentos que a Policía Local describe nesas dilixencias. Que lle parecería a vostede se lle digo que a Policía do seu concello afectou gravemente a vida dun menor e da súa nai? Señor alcalde, os policías locales deste concello parecen non coñecer que legalmente non é imputable unha conflictividade entre proxenitores nos casos nos que hai traxectoria de violencia de xénero. Parecelle admisible a vostede isto? A Garda Civil non ten a día de hoxe constancia de nada do acontecido. Por se isto non fora suficiente, vostede tamén sabe que cando se abre un expediente por parte de Fiscalía de Protección de Menores, esta Fiscalía pide datos aos servicios sociais dos concellos e que estes servicios sociais actúan de forma diferente segundo a gravedade do caso, non si? Sabe vostede que estas traballadoras sociais están informadas do que acontecera coa Policía Local. E vostede tamén o estaba, así como a Concelleira de Seguridade Cidadá e a Concelleira de Igualdade. Neste momento, antes de que trasladaran informe algún e sabendo o acontecido, como non lle solicitaron ás traballadoras que deixaran constancia no seu informe do que estaba acontecendo por parte da Policía Local? Polo menos hasta despois de averiguar os feitos, non? Isto chámase prevención, señor alcalde. O principio de mínima intervención implica que se evite a revictimización aos menores, tanto en declaracións como nas probas que se solicitan, as institucións, así como as declaracións dos proxenitores. Pódese facer vostede unha idea dos trastornos, a revitimización que se están dando con todos estes procedementos? Pois que lle parecería se esa nai, que se mostrou colaboradora en todo momento, indo ao Concello en máis de 3 ocasións a falar, a achegar documentación e toda a información necesaria para facilitar o traballo dos servizos sociais, a pesar de saber que toda esta actuación era irregular, a pesar disto, e de que a Concelleira de Igualdade aquí presente foi incluso testemuña desta colaboración por parte da nai, como se permite que sexa acusada de falta de colaboración algunha? Non se pide nada máis que a verdade, señor alcalde, e que os seus traballadores e traballadoras fagan o seu traballo coa dilixencia debida e segundo a normativa vixente. No entanto, esta presunta falta de colaboración da nai, sabe vostede a que se debe? A que as traballadoras sociales, a pesar de ser coñecedoras desta situación, pretenderon facer nin máis nin menos que unha entrada en domicilio sen informar de forma fehaciente, tal e como están obrigadas por lei.
porque vostede, e penso que todos os aquí presentes, son coñecedores da forma de comunicación da Administración que está obligada a comunicarse cos cidadáns, verdade? E non é nin verbalmente nin telefónicamente. Por que deixan constar entón as traballadoras unha suposta falta de colaboración da nai? Cando a nai nunca se negou a isto, a pesar de saber que era totalmente improcedente. O único que solicitaba era que se lle notificara debidamente e da forma en que a Administración está obrigada a facer. Conforme o recollido na Lei de Procedimento Administrativo Común, señor alcalde. Neste caso, unha entrada en domicilio, un dereito fundamental de especial protección tal como ven recollido na Constitución española. Porque vostede sabe que para comparecer nunha entrada de domicilio a persoa ten que ser notificada. Esta persoa ten uns dereitos e a Administración unhas obrigas. Debe ser escrito, paso a relatar tal cual o que di a lei. Debe ser escrito e notificado, ya que la forma de requerimiento es fundamental para garantizar la validez del procedimiento. La notificación debe incluir lugar, fecha, hora y objeto de la comparecencia, así como los efectos de no atenderla. Esto asegura que la madre esté debidamente informada sobre la necesidad de inspección. Bueno, no me voy a liar más porque si no, no acabaría. Pero incido en esto. El procedimiento administrativo regula la actuación de los servicios sociales e implica que la madre tiene derechos específicos en el curso de las actuaciones. Al ser notificada, debe ser informada de la naturaleza y alcance de la inspección. La falta de una notificación adecuada puede afectar a la validez de la actuación administrativa. E aí xa remato con isto. Houbo que presentar un escrito por rexistro ao secretario do Concello, solicitando que as traballadoras sociales notificaran fehacientemente e como di a lei, e non o fixeron, señor alcalde, non houbo resposta. Tampouco deixaron notificación algunha o día que apareceron no domicilio. Para máis gravedade, hai probas de que a Fiscalía de Protección non solicita entradas. Non solicita entradas unha Fiscalía de Protección a non ser que exista unha resolución xudicial mediante. Tampouco fai entradas en domicilio por estas razóns os servizos sociales do Concello colindante ou de Pontevedra, extrañándolle sobremaneira a forma de proceder por parte dos servizos sociais de Pollo. É dicir, eu non veño aquí a intentar xustificar un mellor comportamento ou peor dunha nai. Veño a informarlle da gravidade, da forma de proceder de algúns dos traballadores e traballadoras deste Concello. Cando vostede sabe que se intentou contactar con vostede, coas concelleiras, que chegaron incluso a recomendar presentar denuncia na Garda Civil á Policía Local deste Concello. Agora non só lle pido a vostede, solicito que se tomen as accións necesarias para que isto se repare, que se comunique á Fiscalía de Protección de Menores mediante un escrito que houbo actuacións irregulares por parte de traballadores deste Concello, que vostede como máximo responsable destes traballadores ten coñecemento. Así como que tamén me gustaría que deran a súa opinión ao resto da Corporación Municipal. Que os outros partidos políticos se pronuncien e que se chegue a un consenso, que se fagan as averiguacións tendentes ao esclarecimento dos feitos e as medidas necesarias para que este tipo de actuacións non volvan a suceder. Gustaríame sair de aquí sabendo que existe un ánimo de colaboración e de tomar acción ante situacións que sí poñen en risco a vida dun menor. E xa para rematar, constame que non é a primeira vez que isto sucede neste Concello, que hai máis afectadas e afectados deste Concello. Espero quedar clara a miña petición e que se faga algo ao respecto. Non pido medidas drásticas nin de castigo, sino que se repare o dano e que se evite que isto volva a suceder. E nada máis. Moitas gracias. Sí, na segunda petición. Sí. Vale, boas tardes. Nada, tiña tamén previsto falar de outras cousas, pero a intervención dunha veciña obliganos a que os veciños os se puideron ver como un alcalde ante unha declaración dunha veciña só fala cando interveñen os veciños cando ven un directivo a pedir diñeiro para facer unha festa. Isto creo que é un tema moi grave e que hoxe o alcalde debería de dar voz
aos partidos para que se falara deste problema que, como dixo a veciña, hai máis persoas afectadas. Pero iso tamén se pode comprobar, os veciños poden comprobar dos feitos que está facendo o goberno municipal, no que neste concello é máis importante ir á comandancia da Garda Civil a dar unha medalla que falar da verdade, que non existe ningunha colaboración, moi pouca ou ningunha colaboración entre a Policía Local e a Garda Civil, como se quedou constatado coa declaración dunha veciña. Queda constatado tamén que os xefes de servicio neste concello, que por donde se empezan a dar empeza o bo funcionamento dun servicio, non funcionan. Hai un informe dun axente 21/10/26 que nos confirmamos que non é o xefe de policía. Está firmando como xefe de policía. E con esa actuación está provocando que un rapaciño de 3 anos poida ter problemas. Nos sabemos que os políticos non foron, pero os traballadores que fixeron esas actuacións deben de ter o seu expediente informativo como mínimo e despois esclarecer este problema. A día de hoxe non se fixo nada e seguimos tendo problemas. Os veciños tamén van a poder comprobar que é máis importante pagar con informes desfavorables uns complementos de destino a algún traballador sen pasar polo pleno municipal, antes que solucionar estes problemas, que isto está pasando neste concello. Ben, falín un poquinho do que voulle explicar a veciña cal é o problema real, e sobre todo, neste caso en asuntos sociais, pasa na policía e pasa noutros departamentos, como sucedeu fai pouco no departamento do señor Domínguez. Para deixar claro, o xefe do técnico de Medio Ambiente é o señor Domínguez, non é o señor Marcial. Non quero que me veñan con queixas de que aquí se di que un traballador di que o xefe é o señor Marcial. Iso non é certo. Para deixarlo claro aquí no pleno municipal. Falaba do problema que hai cos xefes de servicio, que por aí é por onde se deben de cambiar, como en calquera empresa. Cando entra un goberno novo, o primeiro que ten que facer é ver os seus encargados, porque son pagados con diñeiros dos veciños. E os seus encargados, como ben comproban os veciños que hai actuacións que aquí neste concello non pasa nada, non toman ninguna actuación. Por exemplo, o xefe de policía, por que non actuou con estas dúas actuacións, tanto a da veciña da outra veciña como con esta veciña, e non abriu o expediente a ese traballador? Porque para eso se lle paga. Se lle paga para que faga o seu traballo, para eso é xefe de servicio, non só para cobrar. Se só está para cobrar, habrá que cambiálo. Estou solicitando de fai moito tempo, e a señora Marga Caldas, que hai que cambiar os xefes de servicio, certos xefes de servicio, que é por onde veñen os problemas. E un dos problemas graves que hai é o proceso de estabilización, para que sepan os veciños, que foi denunciado e que casualidade, personouse neste tema tamén o CESIF, un proceso de estabilización onde outra veciña na que se lle levou a unha menor, dúas persoas que estaban aí, unha está nese proceso de estabilización. Pero non só iso, é que eu presentei un escrito e que podía estar resolto e que aquí viñeron a facer un proceso de estabilización sin ninguna seguridade xurídica e que pode afectar a máis plazas. Veremos o que pasa. Pero que esta señora foi de presidenta dun tribunal sobre outras prazas. E que a outra persoa que tamén estivo nesa actuación é unha das contratadas das novas prazas. Como se estaban facendo aquí as prazas? Como se levan os procesos de estabilización neste concello? E, sobre todo, como se nombran os tribunais? Dígolle isto tamén porque a responsable de persoal nos xulgados, o Concello segue sen presentar o expediente da súa contratación. Porque xa saiu unha sentencia, porque a verdade sempre sae, na que un traballador tuvoselle que indemnizar dentro do Concello cerca de 30.000 euros. E que foi despedido supostamente un traballador que leva con contratos desde o 93, xa fixo desde o 95, e de repente despídeno porque non ten un título. Entonces, hasta aí, que facía este traballador? Que clase de traballadores temos sin títulos? Agora, os veciños teñen que pagar, pero, sin embargo, a que fixo o expediente, a mellor non estaba ben contratada. Este señor, a mellor, sí estaba ben contratado. Veremos o que pasa. Tamén, como os veciños tamén, para que se sepa, un dos problemas que pode estar habendo
é que xa traballadores do Concello fixeron un escrito dicindo que un traballador estabilizou unha plaza de técnico de mocidade donde non se presenta a titulación correspondente. Eso mellor, podemos ter un técnico de medio ambiente que é licenciado en educación física? Podemos ter un arquitecto licenciado en educación física? É dicir, as persoas que están indo, que fan os traballos técnicos, están ben contratados? É que temos moitas dudas vendo este tipo de actuación, sobre todo nesta praza, que é unha praza que unha persoa pasou por diferentes prazas. Non entendemos, pero bueno, isto ao final está tamén o CSIF personado e ao final o que mellor pode ver isto son os xueces que para sacar esa carreira tarda moito en estudiar e sacar unha oposición. Quero tamén acabar falando de que temos tamén fiscalizado que neste Concello os complementos de destino solicitínlle fai uns meses que se fixeran públicos, síguense a facerse públicos. Porque que coincidencia que as persoas que fixeron esta estabilización teñen os complementos ocultos. Isto é bastante grave. E, sobre todo, quedámonos porque están ocultos. Dende o ano 21-22, cando a praza de secretario estaba en propiedade. O 23 non estaba en propiedade, podíanse mirar. E cando hai outra vez praza ocupada, están ocultos. Isto é algo moi grave. E nos pensamos que tamén, lóxicamente, con estas persoas que son pola parte de contratación, a interventora terá que saber algo. E que casualidade. A interventora tamén ten o complemento de destino oculto. Da mesma maneira. Isto é algo bastante grave. Porque quen lle paga esos complementos? Tendrá que ser pola parte de tesorería, non, alcalde? E que casualidade que se creou un departamento de tesorería e intervención. É moita casualidade. Entonces, eu creo que non están sendo transparentes nin cos traballadores deste Concello e, sobre todo, as contratacións que estamos vendo e que estamos vendo xa que están saindo por escrito, a min, personalmente, non sei se os policías hoxe en día son policías. Entonces, veremos a partir deste suizo que temos en maio, eu, diante da veciña, dos veciños que teñan este problema, xa foi tratado no seu momento co secretario, non quero un problema máis deste tipo, serán postos en Fiscalía. Vale? E saben por que van a ser postos en Fiscalía? Porque eu o mes pasado falaba de un auto da Audiencia Provincial no que aparecía un técnico de persoal que deu supostamente unhas documentacións que pedimos nós no mes de marzo do 23. E que casualidade. No mes de marzo do 23, a mesma persoa estaba ocupando outra praza que non era esa. Entón, quen ocupa esta praza, se está vacante? Pode un traballador estar ocupando dúas prazas ao mesmo tempo? Que está pasando aquí coas documentacións? Eso que vamos a saber nun futuro. Por eso, solicitamos xa lle falín o concelleiro de persoal que queremos que o pleno municipal, que tenga plena competencia para sacala, saque unha praza de técnico de persoal que leva vacante desde a última xubilación, desde o 2017, e que por aí veñen moitos os problemas. Saquen unha praza e queremos tribunais, non queremos xente do Concello, nin de Pontevedra. Traian xente de Lugo, traian xente de Coruña, queremos unha praza en igualdade. Vale? Moitas gracias. Nada máis. Sigue sen tomar decisións e as que toma. Creo que o problema con a policía local, creo que algo se esconde aí, algo hai aí que os veciños non saben, porque non é normal o que está pasando. A este paso vai a ter máis asesores que policías locais. Moitas gracias. Ben, sí, vamos a dar paso a lectura de máis que lectura, creo que todos os primeiro hai unha petición do Día Mundial das Persoas con Enfermedades Raras de 2025, que creemos que en este caso, todos os grupos a temos, e podemos dar lectura ou simplemente, se estamos todos de acordo a corporación, damos ese apoio institucional e lemos os acordos. Sí? Vale, pois dou paso a ler os acordos. La conmemoración del Día Mundial es para todas ellas y para todas las personas que aún no lo saben, pero también pasarán por este proceso. Establecer sistemas de incentivación fiscal que promuevan la investigación y la declaración de la investigación de enfermedades raras como acontecimiento excepcional de interés público, todo ello acompañado de acciones para optimizar los recursos, evitando duplicidades,
para lo cual hay que saber que donde se está investigando, dando continuidad a programas específicos que ya están en marcha, generando conocimiento y facilitando la transferencia de conocimiento que se genera en la investigación a la atención de las personas. Para ello, es fundamental seguir impulsando también la información epidemiológica, registro poblacional y de pacientes, información sobre trastornos raros sin un diagnóstico determinado. Asegurar un acceso rápido y condiciones de equidad a las pruebas de diagnóstico, especialmente las genéticas, contando con profesionales que interpreten los datos, que informen adecuadamente a las familias y que los acompañen para que puedan disponer de un diagnóstico preciso, y para ello es fundamental la implementación de la medicina personalizada y la precisión con los recursos y profesionales adecuados. Lograr el acceso en tiempo y en condiciones de equidad a los medicamentos autorizados en Europa y agilizar el proceso de financiación. La atención integral, humanizando la atención sanitaria, asegurando el acceso equitativo a servicios como rehabilitación funcional, logopedia, terapia ocupacional, fisioterapia, así como a cuidados paliativos pediátricos, todo ello con especial atención a la atención en salud mental de pacientes y sus familias y disponiendo de una atención sociosanitaria. Garantizar el acceso a servicios sociales, mejorando la valoración de la discapacidad en tiempo, identificado estrategias de coordinación sociosanitaria entre sanidad y servicios sociales, impulsando la inclusión social, educativa y laboral, tanto en el aula atendiendo a las necesidades sociosanitarias del alumnado y fortaleciendo la formación de profesionales, poniendo también el foco en la atención de los menores del sistema de protección a la infancia, así como el ámbito laboral, superando, entre otros, barreras de la jubilación anticipada y mejorando la prestación por el cuidado del hijo con enfermedad grave. Todo ello como forma de contribuir al desarrollo pleno de las personas con enfermedades raras, consolidando la formación especializada a los futuros profesionales de todos los ámbitos clínicos y sociales. Y todo ello unificado bajo el paraguas de la actualización de la Estrategia de Enfermedades Raras del Sistema Nacional de Salud y su implantación a nivel autonómico, así como el compromiso de nuestro país en el impulso del Plan de Acción Europeo Integral de una futura resolución de la OMS en esta materia. Vale. Pois esta é a declaración, en este caso institucional do Concello de Pollo, en apoio á petición do Día Mundial das Persoas con Enfermedades Raras do 2025. Ben, ahora vamos a dar paso á lectura, en este caso, da declaración institucional. Sí. Esta declaración institucional deste Concello, con motivo do 8 de marzo de 2025, Día Internacional da Muller, é unha declaración institucional consensuada. Vamos a proceder á lectura. Comeza, Raquel. Este 8 de marzo, Día Internacional da Muller, o Concello de Pollo quere reafirmar o seu compromiso inquebrantable cos dereitos das mulleres, a súa vontade de loitar por acadar a igualdade real e efectiva entre homes e mulleres en todos os espazos da vida persoal e colectiva, e o seu propósito de impulsar medidas concretas que reforcen os dereitos das mulleres e as nenas. Este ano, cando se cumpren 3 décadas da histórica declaración de Beijing, facémolo co lema Mulleres que fan pollo. Dentro da iniciativa global para todas as mulleres e nenas, dereitos, igualdade e empoderamento. Esta declaración, adoptada por unha maioría amplísima de países durante a 4ª Conferencia Mundial sobre a Muller, sentou as bases para o avance dos dereitos das mulleres e nenas en todo o mundo, con especial énfase na intervención igualitaria nos asuntos públicos, pero tamén nos investimentos en educación, saúde, paz, comunicación, participación política, empoderamento económico e, inexcusablemente, a eliminación da violencia que padecían e aínda padecen. 30 anos despois, foron moitos os avances a nivel internacional, nacional e local, pero segue sendo necesario aplicar máis e máis profundas medidas en 3 áreas clave: a promoción dos dereitos de mulleres e nenas fronte a calquer tipo de violencia, discriminación e explotación, o impulso da igualdade de xénero, a eliminación das desigualdades e a supresión das barreiras de xénero en todos os eidos da sociedade, o fomento do empoderamento e a garantía de acceso inclusivo de mulleres e nenas á educación, o emprego, o liderado e os espazos de toma de decisións, a mellora progresiva e innegable en Pollo na Corporación Municipal elixida nas eleccións dese ano de 1995 tomaron posesión 3 concelleiras mulleres xunto a 14 varóns. Hoxe, a pariedade é prácticamente absoluta, con 8 concelleiras e 9 concelleiros que integran este pleno.
Pese a todos os avances realizados, é evidente... Ai, perdón. Gracias, Raquel. Boa tarde. Pese a todos os avances realizados, é evidente que o Concello de Poio, como o resto de institucións representativas, debe seguir dando pasos adiante para acadar unha representación igualitaria e garantir o acceso das mulleres aos espazos de decisión, neste caso locais. Non pode obviarse que as mulleres seguimos a padecer máis dificultades que os homes para desenvolver unha actividade política de noso no ámbito local. Así mesmo, como institución pública que dá emprego a numerosas persoas de ambos os sexos, así como acolle a toda a veciñanza en distintos espazos, compre garantir a seguridade, o trato igualitario e a erradicación de calquera tipo de violencia ou discriminación nos espazos municipais. Con este enfoque, en novembro pasado aprobamos o primeiro Plan de Igualdade e Protocolo de Prevención e Actuación frente ao acoso laboral para o persoal do Concello, con medio centenar de medidas que procuran a igualdade en distintos ámbitos. E por iso comprometémonos a seguir traballando para conseguir que o Concello de Poio e todas as institucións nas que teñamos voz sexan espazos onde a igualdade será máis axiña que tarde unha realidade, rexeitando frontalmente calquera tipo de mensaxe ou acción que supoña unha discriminación ou violencia polo mero feito de ser mulleres, promovendo a participación activa das mulleres e nenas de Poio na vida política e social local e fomentando o liderazgo feminino no ámbito educativo, asociativo e con accións de sensibilización e capacitación, impulsando iniciativas para visibilizar ou galardoar as mulleres referentes en diversos ámbitos, especialmente os máis tradicionalmente masculinizados, apoiando as movilizacións e reivindicacións do feminismo galego de base, impulsando un proceso con ampla participación social e institucional para a aprobación por lei antes do remate do ano 2025 dunha valedoría de igualdade, autoridade independente de defensa cidadá que asesore e asista diante de posibles situacións de discriminación directa ou indirecta por razón de xénero que se produzan no sector privado, así como promover vías de negociación e recomendacións que poñan fin a situacións de discriminación, con funcións de investigación, asesoramento, mediación e elaboración de propostas de sanción para promover o cumprimento do principio de igualdade. Promovendo tamén medidas que favorezan e melloren a integración laboral das mulleres nas ocupacións STEM, ciencia, tecnoloxía, enxeñería e matemáticas, comezando pola sensibilización e a promoción na infancia e na mocidade, así como a presenza de mulleres en postos de liderado e sectores empresariais, especialmente nos máis masculinizados e impulsando o emprendemento feminino, solicitando financiamento aos gobernos autonómico e central para impulsar actividades a prol da corresponsabilidade e a conciliación imprescindibles para garantir a igualdade de oportunidades, protexendo as nenas e nenos nos espazos digitais fronte á pornografía e a incitación á prostitución, impulsando decididamente a coeducación e a educación afectivo-sexual, baseada no respeto, na igualdade e na dignidade das persoas, incorporando a perspectiva de xénero nas políticas e programas locais, garantindo a toma en consideración das necesidades e realidades específicas de mulleres e nenas, vixiando que exista unha igualdade salarial e de oportunidades no que se refire aos postos de traballo ofrecidos polo Concello de Poio, así como a participación equitativa da muller en todos os sectores do traballo municipal, así como o fomento da conciliación e da corresponsabilidade nos coidados, promovendo campañas de sensibilización e iniciativas para erradicar a linguaxe sexista e particularmente aplicando medidas para o uso non sexista da linguaxe en todas as ferramentas do Concello, online e offline, atendendo de forma especial as nenas e mulleres novas e as mulleres con discapacidade, impulsando campañas e medidas de prevención e sensibilización contra a violencia de xénero,
dando apoio integral a mulleres e nenas vítimas e traballando na erradicación da violencia machista. Recoñecendo o traballo de todas as mulleres que serven a súa veciñanza desde o Concello, en todos os seus ámbitos, con particular mención ás que operan o CIN e prestan servicios relativos á igualdade, e instando a reforzar os recursos á súa disposición. Instando ás autoridades competentes a reforzar a protección das mulleres fronte aos contidos sexistas difundido a través de tecnoloxías da información e da comunicación, que supoñan intromisións ilexítimas no dereito fundamental á intimidade persoal ou familiar, ou a propia imaxe das mulleres. Solicitando ao Goberno do Estado a atender a demanda do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, da Xunta de Galicia e outras institucións para a creación de 5 novos xulgados exclusivos contra a violencia de xénero, en particular o que se solicita para Pontevedra. Seremos firmes na defensa dos dereitos e liberdades das mulleres, porque só así poderemos defender os dereitos de todos e todas. Farémolo reivindicando a loita e a persistencia das mulleres que nos precederon traballando por facer deste Concello de Galicia, de España e do mundo un lugar máis igualitario. A súa valentía lémbranos que outro mundo mellor é posible e que podemos construílo erradicando a violencia e a discriminación, escoitando todas as voces, derrumbando calquera barreira que impida a unha nena ou a unha muller exercer os seus dereitos e igualdade. En este caso, eu como presidente desta corporación e alcalde deste Concello, mostrar o meu agradecemento porque todos os grupos se chegaron a un consenso e que un ano máis, por parte da Corporación do Concello de Poio, pois nunha data tan importante, pois que exista este consenso e un mensaxe único de unanimidade, de condea e demais, pois é moi importante e, sobre todo, resaltar a figura tan importante que é a figura da muller. Por eso, en nome de todos os veciños e veciñas do noso Concello, pois dar as gracias a atitude, en este caso, por sacar adiante de forma unánime, en este caso, pois esta declaración institucional. Dito isto, vamos a dar inicio xa a convocatoria xa do pleno do mes de febreiro, o pleno ordinario. O primeiro punto é a aprobación da ata da sesión anterior. Hai algo? Podemos aprobar? Sí? Estamos todos de acordo? Vale, por onde mirar. O segundo punto é dar conta da información trimestral do cuarto trimestre de 2024. Hai algunha intervención? Hai un informe que acompaña a este punto? Vale. O terceiro punto é 244/2024, dar conta do informe de seguimento, unalidade de 2024, plans estratégicos de subvencións 24-26. É un informe que se elabora desde a intervención, con un pouco coa estrategia a nivel de subvencións ou feito. Vale. Tamén é dar conta. O punto 4, dar conta ao decreto de aprobación, liquidación de orzamento, exercicio 2024, relación e reparos. O informe estaba no orden do día, no expediente. Algo? Non? Perdón, sí, estamos no punto da no liquidación. Sí. Non sei se por parte da presidencia se vai a facer algunha explicación sobre ese punto ou... En principio, se queres algún dato de aclaración ou demais, senón en principio... Os veciños, máis que nada. Digo, porque é o punto da... Estamos no punto da... De dar conta, sí. De dar conta da liquidación. Vamos a ter... Bueno, eu antes de tomar a palabra quería saber si se vai a explicar un pouco... Sí, non hai ningún problema, se queres, lo explicamos. Moi ben. Sí. Nada, vamos a ver, isto é dar conta da liquidación do presuposto 2024. Na relación do informe se dá, en este caso, pois, un superávit deste ano de 2.360.638 euros da liquidación. Se reduce o que é o nivel de debedamento do Concello nesta liquidación a un 48,41% e, en este caso, pois, no que son as cifras que se dan, se pode ver o que son a recadación de 19.113.873 por un gasto de 16.000, en este caso 781, o que fai que de un superávit de 2.360.000.
tamén existe o que é o remanente e o que son, pois, bueno, para nós o que entendemos é como este primer presuposto que aprobou este novo goberno, con uns datos importantes, onde se reduce o que é a débeda, onde se reduce o nivel de endeudamento. Se facemos así un análisis, no 2023 a liquidación era dun 60,60%, no 22 era dun 55,19% e agora se reduce a un 48,41%. Se aminorou tamén e se reduciu e amortizou deuda e, en principio, pois creemos que é unha liquidación pois importante e agora estamos a expensas de se o Goberno do Estado, en este caso, pois permite a inversión ou o gasto deste superávit, deste remanente, de forma dándolle autonomía ao que son as corporacións locais para que decidan con toda autonomía en que poder invertir ou en que poder gastar. Ben, gracias. Bueno, non o dixen antes, digo agora, boa tarde a todas e a todos. E, bueno, creía que era importante que cando se trae un punto na orden do día, como é a liquidación do orzamento, pois antes de que nos tomemos a palabra, cando menos os veciños que saiban de que estamos falando. Entonces, dai que recurrirá a pedirlle que explicase o punto. Dito isto, pola nosa parte, non é un punto que hoxe traíamos aquí para votar, se trae para dar conta, pero sí que consideramos importante dar a nosa opinión. Vostede efectivamente está dicindo que este ano ten remanente. Nos queremos facer algunhas pinceladas ao respecto. O primeiro é dicir que vostede fala de remanente, non fala de que non hai inversións. Non é a primeira vez que este Concello, na historia deste Concello, hai un remanente das mesmas cifras que o que está tendo. Outras veces se ten dado, non é unha situación extraordinaria que se dé este ano. Decir tamén, a causa de que vostede ten remanente, vostede non fixo inversións, e a causa de non facer inversións, evidentemente ten remanente. O interesante é facer unha boa xestión sería poder facer inversións, que se fagan inversións, como se fixeron aquí no 2024, e teño aquí o dato, 6,5 millóns de inversións, no 2023, fruto da xestión que se fixo en anos anteriores, 2.400.000 euros en inversións, e o importante é ter un goberno onde faz inversións e a vez consigues ter remanente. Eso era precisamente a xestión que realizábamos nos. Vostede ten remanente, xa nos dirá en que o vai a gastar e a que o vai a dirixir, pero hai que decir que vostede non fixo inversións. Decir tamén, por si vostede non o dixo, que no 2024 tivo tamén límite en reparos, 54 reparos. Para criticar como criticaban cando estaban na oposición moitos reparos que se tiñan que dar neste Concello, vostede ten a cifra de 54. Sigue tendo facturas sen pagar, que tampouco dixo, pero que tamén é importante. É un dato moi importante, e lembrolle o que vostede decía cando estaba na oposición. Cando nos viñamos aquí e presentábamos a liquidación e decíamos e falábamos da boa saúde económica que tiña este Concello, presentábamos tamén as inversións, porque facíamos proxectos, invertíamos, vostede decía que non podíamos falar de que falábamos de remanente. Bueno, vostede non. O que non chegou a ser concelleiro de Facenda, pero viña aquí e facía de voceiro, e el decía que non podíamos falar de inversións, que falábamos de que o Concello recaudaba moitos impostos. Entonces el decía, non enganen os veciños, vostedes non teñen remanente, vostedes o que teñen é que recaudaron impostos. Claro, entonces eu digo, será que agora non recaudan impostos? Pero non. Sí, vostedes tamén recaudan impostos. E máis, recaudaron máis impostos que en anos anteriores. A cifra é dun total de 16.345.492,86 en impostos. Entón, eu podría decirlle, home, falar de superávit está afogando aos veciños a impostos. Pero claro, vostede me dirá, non, é que os impostos xa estaban establecidos, porque cando lle convén, é cousa súa, pero cando non lle convén, fala de que o heredou dos anteriores. Si o conto, sabe moi ben. Eso para que lle quede. Bueno, fala da débeda, sigue existindo esa débeda, sigue sin invertir,
sigue sin facer proxectos, pero algo que seguramente que lle importará moito máis aos veciños e que lle preocupa día a día é precisamente o abandono que sufre o Concello de Poio. Por iso a miña pregunta de si realmente ese superávit vai a servir para poder revertir o abandono que sufre o noso Concello. Por os servizos a punto, ter un mantemento constante nas zonas verdes e nos parques que están abandonados, ter unha atención medioambiental, reparación do mobiliario público, reparacións dos viais, mellorar a recollida do lixo, mellorar o mobiliario e todo o que ten que ver coa recollida do lixo, limpar os sendeiros, as zonas de interés público, non ter escombreiras como as que se levan feito nestes anos que vostede está gobernando, camiños abandonados, máis axuda ao tecido asociativo, facer proxectos, facer inversións, non pechar servizos, como o servizo da Policía Local, que se pecha no servizo diurno, carecendo así os veciños de moitos dos servizos que dependen da Policía Local, e diso vostede non fala, porque cando fala da Policía, vostede cando estaba aquí falaba da Policía e decía que claro, e que a Policía recaudaba moitas multas, acórdase? Porque a min decíamos moitas veces, non? É que a Policía recauda moitas multas, e resulta que tamén agora, este ano que está vostede gobernando, co servizo da Policía Local pechado pola tarde e resulta que recauda máis multas que antes. Entonces lle pregunto agora a vostede, a que se dedica entón a Policía Local do Concello? Eso decía vostede, pero resulta que agora ten récord en recaudación de multas e a maiores non está dando servizo para o que precisamente tería que estar a Policía aberta polas tardes e que os veciños en este momento non teñen. Vexo que está mirando o tempo, está moi pendiente de que acabe, pero ainda vou a seguir un pouco máis. Hai un reglamento, si queres saltar o reglamento, pero bueno, hai un reglamento, tengo unha segunda intervención. Pois seguirei na miña segunda intervención. Moi ben. Bueno, boas tardes a todos. Bueno, contrasta moito, non, a situación que nos vende o señor alcalde, que nos vendía unha situación catastrófica hai pouco tempo e agora isto tornouse unha absoluta maravilla, non? Ou mentía antes ou mente agora. Eu creo que máis ben mentía antes. Vostede deberían fichalo nestas empresas do SP500, estas empresas que cotizan en bolsa, porque vostede é un gestor increíble, non? Atopa un concello en bancarrota que se iba a anexionar a non sei que outros concellos e de repente agora temos aquí unha situación económica tremendamente fluida. Lle deixamos unha liquidez de 3,5 millóns, agora hai unha liquidez de 5,5 millóns que se debe en gran medida a que están ingresando os fondos europeos, que non é xestión súa precisamente. Fala da reducción da débeda. A reducción da débeda se debe única e exclusivamente ao aumento da recaudación, ao aumento do orzamento. Non hai unha reducción de débeda. Se este ano piden un crédito, esa reducción de débeda desaparece. Por qué? Porque é obligatorio que cada ano se faga unha amortización por un valor de 850.000 euros, que é o que implica que quede prácticamente igual que como estaba, que pasa que a nivel de porcentaxe se reduce porque o orzamento aumenta, por tanto, en comparación parece menor. Pero a cuantidade bruta é exactamente a mesma. Fala de, si nos deixa o goberno, sigue con esa teima do gasto do remanente. A Diputación acaba de anunciar hoxe, precisamente, que vai a facer unha modificación orzamentaria. A Diputación é unha administración local que se rixe polas mesmas normas que o Concello de Poio. Acaba de facer un anuncio de que vai a incrementar de 2,3 millóns o plan de infraestructuras, este plan que fixo no último ano, con cargo ao remanente. Por lo tanto, vostede sigue co que o remanente non se pode gastar, bueno, en fin, xa o tuvemos no último pleno ese debate. E logo, con respecto aos reparos, veñen exactamente os mesmos reparos que vostede criticaba, que vostede decía que iba a acabar con eles, e veñen exactamente os mesmos reparos e algún máis.
Polo tanto, hai unha enorme diferencia entre o que decía que iba a facer e o que fai. Hai unha enorme diferencia entre o que prometeu e o que está a facer, e hai unha enorme diferencia entre a realidade e o que vostede conta. É dicir, vostede nos conta que hai unha situación tremenda e agora resulta que en apenas 2 anos a situación se tornou maravillosa. Creo que lle van a facer unha oferta para fichalo dunha gran empresa destas norteamericanas para que revolucione tamén a Bolsa de Nova York. Moitas gracias. Moi ben, decir, eu non tiñamos en este caso moita he pensado intervir neste punto, pero como vostedes interven, vamos a intervir tamén nos, claro. É dicir, isto non é que o diga o alcalde nin a corporación, isto di os informes de intervención. É dicir, eu sei que lle molesta, pero vou a volver a repetir. Cando chegamos a este concello, fala vostede que hai que facer inversións, hai que facer obras, é dicir, nós chegamos a este concello sendo o concello coa débeda máis alta de toda a provincia de Pontevedra e o terceiro de Galicia. E con máis que pagamos, ainda pagamos o pleno pasado, tuvemos que pagar, se recorda, 100 teléfonos móviles que levaban aí sin pagar, non sei canto, casi 2.000 euros. É dicir, e nós seguimos pagando facturas, máis de 1.500.000 euros en facturas que vostedes deixaron aí sin pagar. Logo, mire, eu sei que lle molesta que este ano o Concello teña un superávit, sei que lle molesta. Pero é a realidade. Conforme o ano pasado, nós, por ter, cando chegamos ao goberno, na liquidación do 23, tuvemos que desde o mes de xuño hasta decembro estar traballando cun presuposto que tiña as partidas totalmente agotadas e tuvemos que seguir traballando e se tuveron que facer seguindo cousas, pois este ano o superávit é de máis de 2.300.000 euros. Fala vostede de que recaudación de impostos. Mire, no ano 23 foi, en moitos anos, a primeira vez que neste concello se baixaron impostos. Se baixaron as viñetas dos coches, se baixaron os vados e no mes de decembro se baixou do 0,47 ao 0,43. É dicir, logo, aquí non se abrasou nadie a impostos, se baixaron os impostos, vale? Logo, eso é o primeiro. Cando estaban vostedes, se subían, incluso se subiron en plena pandemia. Subiron un imposto de circulación cando os veciños e veciñas nin tan siquiera podían transitar polas rúas porque estábamos todos, en este caso, pechados polo COVID. Agora resulta, no seu día nos criticaron por tomar decisións, é dicir, por que chegamos a este superávit? Porque este goberno foi responsable e traballou de forma coordinada e escoitando as recomendacións dos técnicos. Cando nos tomamos a decisión, por exemplo, de que unha subvención que existía para crear un obradoiro e por recomendación tanto de intervención como de tesorería que podía influir na liquidez importante do noso concello porque que adiantar os pagos de nóminas e demais, fomos criticados por decir que non era o momento. E hubo que tomar decisións e hubo que priorizar. E esas decisións hoxe en día se transforman no que chegamos ahora, en que temos un superávit. Despois, me resulta un pouco que sorprenda que critique os espacios verdes. É dicir, nós temos traballando nos espacios verdes a Fundación Juan 23, que é a mesma que leva traballando anos neste concello. Está facendo os mantementos de Desbroce a mesma empresa co contrato que cando vostedes estaban no concello. Non sei se esas empresas antes, como estaban vostedes, eran boas e ahora que estamos non son malas, pero é que cadra que os contratos estaban feitos e son as mesmas. Logo, por moito que vostedes lle moleste, só hai unha diferencia, e decir que a día de hoxe, ao ser un único goberno, un único presuposto, non 3 gobernos e 3 presupostos, as cousas salen pa diante, e se analizan, e se gasta menos. E iso o mellor é o que lle molesta. Sí. Bueno, eu creo que hai unha diferencia, que antes vostede estaba na oposición e agora vostede está no goberno. Fora dai, creo que, hai algunha diferencia máis, que xa decía, que cero inversións, como ben decía antes, e despois que todo o que decía que ia facer, evidentemente non o fixo. E vostede o sabe. Entonces, non se vai a cousas pequenas, non? Porque, para dar un exemplo, vostede me pon, podíamos empezar a degullar todo o que está dicindo, pero hai unha realidade. A min, o que me preocupa é o abandono que hai no Concello. E isto o viven os veciños día a día. Non fale vostedes de que antes estaban e siguen estando os alumnos ou as persoas que pertencen ao Juan 23. Eu non estou dicindo que esas persoas fagan mal o seu traballo, estou dicindo que vostede fai mal a súa xestión. Entón, non apunte para outro lado,
Fágase vostede responsable do que vostede fai mal. Aquí hai unha mala xestión, hai un abandono e iso o están denunciando todos os días os veciños. A min o que me preocupa é que vostede fale de superávit e que vostede non fixera ningún proxecto, vostede non faga inversións e vostede teña abandonados os servizos deste concello. Dígame un só proxecto que vostede fixera e que non estivera heredado, dito de alguna maneira, ou non estivera de antes. Un proxecto que vostede iniciara. Os da Xunta, que a Xunta xa demostrou o que lle importan os veciños de Poio, que tivo que vir a gobernar o Partido Popular para que agora veñan a desbloquear proxectos que tiñan bloqueados sen ningún tipo de xustificación. Entonces, vostede, que fai? Vender fume, vale? Vostede anuncia, vende, moita política de autobombo, pero a realidade do que se está vendo é recortes consecutivos na súa xestión. E vostede agora, cando me está dando a explicación, non vai ao que eu lle estou dicindo. Vostede ten máis recaudación de impostos este ano que en anos anteriores. Vostede fala de baixada. Miraremosla o ano que ven, se vostede baixou a recaudación de impostos ou non. Pero que eu estou dicindo cousas que vostede decía cando estaba aquí, pero que a diferencia, porque un veciño que este escoitando dirá, bueno, entonces en que se diferencian? Oiga, que nós cando estábamos aquí gobernando tiñamos superávit, tiñamos inversións, tiñamos proxectos e tiñamos o Concello día, e vostede non o fai. E lle poño como exemplo, xa se está vendo recortes de servizos que se están producindo, como o servizo da Policía Local polas tardes. Iso non sucedera antes, algo se estará facendo mal. Entón, cando se ven a falar de superávit, hai que falar de todo. Falaba de proxectos e de que venden proxectos que evidentemente son proxectos de fume, os que vende vostedes e despois os da Xunta, que xa demostrou o que lle importa aos veciños de Poio. Dende logo, nos faremos propostas de moitas cousas que se poden facer con ese remanente que agora van a ter, cousa que vostede non fixo cando estaba na oposición. Propostas ningunhas, críticas moitas. Vostede lle daba a volta a todo. Criticaba e agora que está gobernando, pois fai o mesmo. Resulta que agora me di que claro, que o do remanente o din os técnicos. E antes que non decía. Os mesmos técnicos, son os mesmos. Que pasa que antes non valía e agora vale. Eso é a incoherencia que vostede ten. Entón, vostede non está nunha situación extraordinaria, non salvou o Concello e o Concello de Poio non está en unha situación que non estivera antes. A diferencia é que estando nesta situación antes se facían moitas cousas, se atendían os veciños e vostede agora non o fai. Esa é a diferencia entre vostede e nós. Señor alcalde, os anuncios non son realidades. Cando vostede di que baixou o IBI, vostede anunciou no 24 que iba a aprobar no 25 un imposto que baixaba no 26. Eso é a súa forma de facer política. Anuncio e propaganda. Eso é tremendo. É como decir un alcalde nun pleno que hai unha factura de 100 móviles. É unha infamia, unha mentira. Hai unha factura de telefonía de menos de 2.000 euros, quero recordar. Vostede non pode vir aquí a contar infamias no pleno, que é o que acostuma a facer, a mentir. E da débeda igual, en que ranking estamos agora? Se a débeda é a mesma. Que está contando vostede? Que estaba contando vostede? Farda do superávit. Hubo un superávit exactamente igual no 22. No 22. E todos os anos hubo remanentes. Todos os anos. A diferencia é que vostede ten o incremento de orzamento que ten polos convenios que lle deixamos firmados, porque vostede non firmou ningún, eso sí. A Xunta veo aquí a anunciar, pero o que se fixo aquí estaba comprometido de antes. Os convenios que están firmados están comprometidos de antes, porque de momento vostede non fixo ningunha aportación económica para facer realidade ningún dos convenios que anuncia. Ningún. Vale? E máis, dixo, cando lle reprochamos na aprobación do orzamento, dixo que iba a facer esas aportacións co remanente. Ao mes seguinte nos ven co conto de que o remanente non lle deixan gastar. Se dá conta a súa maneira de actuar? Que nada es lo que parece, que todo ten doble intención, que todo é mentira. E di vostede que as empresas son as mismas. Hai unha enorme diferencia, as empresas son as mismas. Pero antes había brigadas municipais traballando. Antes había, por exemplo, en Desbroces,
todo o ano funcionando unha brigada e desbrozando os camiños deste municipio, sistemáticamente. Sabe o que avanza? Que haya un tractor desbrozando todos os días. O que eso implica, o que eso avanza a limpeza do municipio. Por exemplo, pero pasa o mismo cas obras, pasa o mismo con todo, porque agora se fai a través de empresas, se fai todo a través de empresas. Empresas, que eso é outro debate, empresas amigas. Ese é o gran problema. Sin procedimentos, como di o informe de intervención, nos reparos. Nos reparos cos que vostede iba a acabar, e resulta que ahora hai máis que nunca. Ese é o gran problema. O problema é ese. E logo nos ven aquí a contar que vostede o topou unha situación que era terrible e que agora isto é maravilloso. A débeda é exactamente a mesma. Os remanentes son exactamente os mesmos. E vostede do único que pode presumir é do que lle deixamos feito. E dos anuncios que nos promete para o futuro. Dos anuncios que nos promete para o futuro. Eso é o que vostede nos vende aquí. Propaganda e anuncios. Pero a realidade é que a día de hoxe non hai orzamentado a nivel municipal ningunha inversión neste concello. Nin en convenio con outra administración, nin absolutamente nada. Solo ten o diñeiro que dispón a través da recaudación de impostos, que aumenta ano a ano. Inda que vostede diga que os baixou, porque baixou na viñeta 15.000 euros, 40.000 noutra cousa, e en diferido, que é como aquelo de Cospedal, unha rebaixa do IBI en diferido, para o próximo ano, a rebaixa do IBI. Eso é a súa forma de actuar, que é propaganda. Eso non se veu en ningún concello. Que se anuncie no 24 unha aprobación que se fai no 25 para que un imposto baixe no 26. Isto é, vamos, surrealista. Eu sei que vostedes siguen nese rencor de que ahora son oposición, pero podemos facer un repaso de todas as inversións, incluso podemos facer un repaso dos anos que levan esperando. Por exemplo, se queren empezamos de raso hacia aquí. É dicir, no litoral, inda que vostedes presumen, recórdolle, vostedes estuveron, pero o PSOE votou en contra da modificación que hubo que facer para liquidar, por exemplo, esa obra. Por poñer un exemplo. Si vimos máis para aquí... Pero esa obra que conseguiu, mira, non minta. Pero, alcalde, non minta. Bueno, quen conseguiu esa obra? Despois, é mérito seu. Cando eu creo que se mira claramente os perfiles de cada persoa, eu, co tema da educación e esa interrupcións non vou a decir. Porque depois se os expulsan do pleno, sempre... Decir, eu non hai ningún problema. Decir, si me deixan, as atas dos plenos están aí, votaron en contra. Seguramente foi un error pola súa parte, pero as atas están aí e recordan que votaron en contra. Eu lle digo eso, cando había que facer as modificacións para pagarse, votaron en contra. Ben, seguimos, din vostedes que non hai inversión, estamos en cifras récords de inversión neste concello. Carretera de Chancelas a Samieira, un convenio entre a Xunta de Galicia que está ingresado aquí xa no Concello, 250.000 euros e 250.000 euros o Concello de Pollo. É dicir, aí está ese proxecto e aí está ingresado xa a parte da Xunta, en proceso de licitación. Aí está. Cando chegamos, tuvemos que asfaltar un vial que costou 0 euros e que pagou íntegramente a Xunta de Galicia. Seguimos. Firmamos un convenio na Barca 70-30%. E tampouco, vostedes, é que non están nos presupostos, non, é que utilizamos as inversións que temos de distintas administracións para non hipotecar este concello. 1.700.000 euros, en este caso, para o proxecto de humanización do que é a Barca. É dicir, en Casalvito, outro proxecto que algúns anunciaron, pero nós, hoxe mesmo, a Diputación de Pontevedra viña de anunciar que o proxecto de Casalvito está financiado. É dicir, outro proxecto que xa é unha realidade. É dicir, as beirarrúas de Campelo, esta semana que ven, o proxecto chegará ao Concello e despois o convenio para construir. Compramos a gardería de Campelo. Perdón, alcalde, que parte das beirarrúas? Que parte das beirarrúas? O primer tramo, xa está anunciado, que vai desde Campelo ata as proximidades da Escola de Música. Se divide en dúas fases. E quen fixo ese proxecto? É dicir, ese proxecto
lle recordo que tuvemos que facer unha reunión cos veciños e hubo que totalmente modificalo por todas as propostas e a primeira vez que se veu, nos ali dixemos que era estaba o seu compañeiro, se explicou que era un proxecto que traían vostedes anteriormente do Goberno da Diputación e tuvemos que poñer 3 días de reunións para as aportacións dos veciños con todas as modificacións. É dicir, 3 días, podes... É dicir, cando mire ahora xa pode mirar cos aportacións dos veciños. Inversións, seguimos. Mire, voulle poñer un exemplo claro. Na costa en Conbarro, unha veciña nos saiu chorando para decir, levaba esperando por esta actuación 13 anos. 13 anos. Hoxe acabaron de pavimentar. Lle pode dicir vostedes aos veciños da costa, é dicir, 13 anos. Na Seara, outro camiño que acabamos de pavimentar onte. Levaban esperando por él desde que adoquinaron vostedes a Seara, porque quedaron sin acceso para as súas casas. No Sartal, e persoas nada sospeitosas, é dicir, no Sartal, que veu aquí, levaba 10 anos vindo aquí. Seguramente, como ahora os veciños non nos escoitan, sabe do que estou falando. E a contestación de aquí que era que por 3 casas non se iban a gastar 90.000 euros. Pois nós fixemos un esforzo e aí van a ter. En Vilariño hai críos que, cando lle prometeron vostedes o parque infantil, este ano fixeron a confirmación. Desde que lle prometeron o parque infantil. Nós conseguimos comprar un terreo e conseguimos, en este caso, financiar un proxecto para que teñan ese parque infantil. Se puxo en funcionamento, atención para min importantísima, proxectos como atención temperá a coste cero para os veciños de Poio. É dicir, donde van a ter, en este caso, pois esa atención de psicólogo, é dicir, de forma gratuita, de 0 a 6 anos. É dicir, porque iso tamén é importante. Actuacións como no Camiño do Souto, que levaban 8 anos esperando por vostedes, aí está o muro feito coa pavimentación. En Liñares, que levaban outros 8 anos esperando por ese, e está feito. En Poio da Riba, sabe vostede o que me dixo cando fomos a falar do veciño, este é o concelleiro de obras, cando fomos a falar co veciño polo muro de contención? Fai 15 anos que me dixeron que iban a facer este muro. Están aí, os veciños están vivos, e nos poden ver e o podemos comprobar. Vale? Decir, así seguimos. E así seguimos traballando. Que sucede? Que en pouco máis de ano e medio non vamos a facer e lograr o que vostedes non fixeron en 28 anos. Vale? Estacionamientos de Conbarro. Pois nos puxemos a traballar, puxemos de acordo a 30 propietarios e aí temos 7.000 metros de estacionamiento para poder aparcar, que era un dos nosos compromisos. Conseguimos aparcamentos en Anafáns e aí están esos aparcamentos. Vale? É dicir, seguimos traballando moi duro. E sei que lle molesta, pero voulle dar unha cifra. E yo dixen xa, fai un mes, vai a ser o ano récord de inversións ao noso concello. E sei que lle molesta, porque vostedes ao final lle molesta cando ven os letreiros por aí de obras que son realidades. En Poio da Riba levaban esperando 12 anos por a pavimentación. Están aí os veciños, yo digo os veciños. Vale? Pois así estamos. Logo, por moito que lle pesen, si hai inversións, pagamos as facturas que vostedes deixaron sin pagar e este concello ten un superávit de 2.370.000 e pico mil euros. E ahora esperamos, porque, mire, o presidente da FEN, da Federación Española de Municipios, non é nada sospeitoso de ser do PP. Pois, a día de hoxe, na Asamblea e demais, están pedíndolle o que nos aprobamos nesta moción, que o Goberno permita aos concellos poder gastar no que consideren as corporacións locais, que teñen esa autonomía. E iso é a realidade. E seguiremos traballando. Moi ben. Seguinte punto. Sí. O punto 5, recoñecemento extrajudicial de crédito 2/2005. Sí, esta proposta foi determinada pola Comisión de Facenda. Sí, foi determinada pola Comisión de Facenda. Sí, hai algún sobre isto? Vale. Si eu quero usar o meu tempo. Sí, sin problema. A ver, vostede fala de que votamos en contra do proxecto de Raxó. Votamos en contra do proxecto de Raxó é mentira, é un convenio, perdón. Un minuto, é dicir, estamos no punto, é dicir, no recoñecemento extrajudicial de crédito. Pero podo utilizar o meu tempo. Sí, sin problema, digo. Vale. Que non está relacionado con este punto, me refiero. Perfecto, pero me gusta aclaralo. Vale. Ese proxecto foi a tramitación que fixemos nós, que levei eu, vale, que conseguimos no goberno anterior. E vostede fixo unha modificación de crédito sacando doutra obra que estaba prevista, que é o Monte Baldío. E votamos en contra de que desnudara
un proxecto que estaba en marcha no Monte Baldío comprometido cos veciños de Raxó. Evidentemente se fan obras, señor alcalde, claro, home, algo terá que facer. E hai moitas necesidades neste concello, evidentemente. E todo o que se faga leva moito tempo esperando, porque o concello é moi grande e son necesarias moitas inversións. Lle recordo que en Combarro prometeu 1000 plazas de estacionamento. Fixo 30 e ainda lle quedan unhas cuantas. En Alafáns cerrou un aparcamiento para abrir outro. Vale? E a actuación que se fixo en Alafáns non a fixo vostede, a fixemos nós. E calquera actuación que teña un mínimo de relevancia, que supere os 50.000 euros, non a fixo vostede, señor Moldes. A fixo o goberno anterior. Moi ben. Como en vísperas electorais vostede foi a presentarlle o seu proxecto aos veciños de San Salvador de Anafáns e poden comparar o que querían facer vostedes e o que fixemos nós. Non hai máis debate. Que cambiou? Non lle vou a debatir. Alcalde, non pode mentir. Que cambiou nese proxecto? Pero vamos a ver. Que elevaron Perdón, a rotonda. Alcalde, que non pode mentir. No, decir, eu que mentín. Que cambiamos a ver, proxecto? usted repita Teño comigo. aquí o proxecto. Pero un momento. Dico, que íbamos a facer... Vamos a ver, voulle repetir o mesmo que digo. a A ver ver, se dixen algunha mentira. En vísperas de eleccións municipais, vostede lle presentou aos veciños de Anafáns e San Salvador un proxecto. E ora hai un proxecto executado. Os veciños de San Salvador sabrán se o que hai agora se parece co que había anteriormente. Non dice nada máis, non fixe ninguna afirmación. Pero exactamente igual. Non se poña nervioso. Se dá conta como... Eu nada, eu só lle digo que os Escoita, veciños son inteligentes, para comparar o que vostede presentou e o que nos executamos. Exactamente o mesmo. Dio A única diferencia é que levantou a rotonda para estorbar. Dio vostede, eu lle dou a opción dos veciños que opinen se o mesmo o que lle presentaron co que executamos, nada máis. Non Pero entro máis e debate. vostede que opina? Non fago máis afirmacións. Os veciños opinan. Os veciños son super inteligentes. E vostede que opina? Eu non vou entrar en debate o que vostede presentou o que nos executamos. Non se poña nervioso. Se é o mismo, é o mismo. Se é distinto, os veciños o saben. Sí, home, sí. Moi ben. Manipula absolutamente todo. Nada, perfecto. Moi ben. Votamos, votos en contra, abstencións, votos a favor. No primeiro punto, o recoñecemento extrajudicial, si abstención ou en contra ou só? Abstención, vale. Ben, o punto 6, recoñecemento extrajudicial de crédito 3/2025. Sí, tamén foi dictaminada pola Sí, Comisión. o mismo. Alguna intervención? Sí, bueno, como vexo que se aproveitan as intervencións do punto para intervir, pois eu tamén vou aproveitar para intervir neste punto ao fío do que estaban falando vostedes, que abriron un debate. Eu solamente lle vou a decir unha cousa. Vostede fala do que fixo, pero non fala do que non fixo. Sí, efectivamente, fala do que fixo, pero non fala do que non fixo, que tamén sería un dato interesante. Non dou ningún só proxecto que tivese un compromiso únicamente municipal. Fala da Xunta, como puideron escoitar os veciños, recurriu a Xunta varias veces, co cal eu creo que o que demostrou a Xunta de Galiza é que goberna con un partidismo claro, según quen este gobernando, bloquea os proxectos máis estratégicos de apoio según quen goberne, e iso precisamente é o que non se debe de facer nunha institución. E vostede, ademais, tamén o di cando fala, porque cando vostede alude aos veciños di nada sospeitoso. Nada sospeitoso de que? Cando fala de sospeitoso, acaso unha persona é sospeitosa por pensar según de que maneira ou por votar según de que maneira? Eu creo que todos os veciños somos iguais, independentemente de a quen votemos ou de como pensemos. E ningún veciño ten que ser sospeitoso de nada. É un veciño, sin máis. E por eso nos lle fixemos o que vostede non lle fixeron en 15 anos. Entón, simplemente o que lle digo é que recurrir sospeitoso, aquí non hai ningún... ninguén é sospeitoso por pensar dunha forma diferente a vostede. Máis nada. Moi ben. Votos en contra, abstención, votos a favor. Espera, que vou recoller que se marchou. Sí, Julio. Abstención, verdad? Sí.
Ben, punto 7, solicitud de bonificación de CIO, expediente urbanismo 347/2024. Tamén a proposta foi dictaminada pola Comisión. Estamos de acordo? Sí. Sí. Si quieres poner agora. Sí. Vale, Sí. unanimidade. Vale. O punto 8, solicitud de corrección de erro ficha 0195 do Plan Especial de Combarro. Sí, tamén foi dictaminado pola Comisión da Comisión de Correspondente. Nos estamos a favor. Sí? Vale, de forma unánime. Vale. Vale. Falamos, sí, dos puntos que están que foron a Comisión de Facenda, non? O Venres, que teñen que ver co contrato de concesión. Sepáranse en 3 puntos, como se falou xa en xunta de portavoces. O primeiro que a proposta de estudio de habilidade, temos que facer a declaración de urxencia, ratificar a urxencia, por eso hai que justificar a urxencia para a inclusión do orde do día. Sí. Primeiro vamos a ir votando as urxencias de cada un dos puntos. Me permite, alcalde, un comentario, Sí. simplemente. Estuvemos vendo os ditames de Facenda, e claro, as actas todavía non están validadas, pero vemos que se nos recolleu o voto como abstención cando nos votamos a favor do segundo e do terceiro. Vale. Entón estaría ben correxilo. Vale. Creo que vos estuveste, me parece. Nos abstuvemos na viabilidade e votamos a favor dos proxectos. Vale. Nos 3, Sí. Non pasa nada, pero na comisión nos 3 vos estuveste nos 3. Pues teña mal Abstención de cara ao anotado. pleno para Teña mal poder... Porque anotado. habías comentado de que de cara ao pleno, va a cortar. Sí, sí. Perfecto. Vale. Si debemos anotar mal, entón. Vale. Justificamos a urxencia. Sí, decir, o motivo de urxencia é para a aprobación en este caso, do estudio económico do contrato da auga e do saneamiento, e se fixe unha comisión extraordinaria ao Venres, e a intención é, traelo ao pleno para esta aprobación. Logo, votos a favor da urxencia para incorporar no orden do día. Vale. Moi ben, é dicir, nada, isto é pois o que é o estudio económico do que é o contrato da auga e do saneamiento, é dicir, un contrato que está pensado para un máximo de 25 anos. Nestes momentos, os principales datos que temos de abastecemento e alcantarillado son os seguintes, é dicir, 7.530 abonados de abastecemento, 8.563 abonados de alcantarillado, suministros en este caso de auga potable. Aquí hai un dato que do consumo que temos, dese máis de 1.246.000 metros, en este caso que compramos, en este caso o 75% é comprado ao Concello de Pontevedra, que é unha das cuestións que nós con este novo contrato, pois, de alguma maneira, queremos que mellore. Nos, desde a chegada ao goberno, entendíamos que o contrato da auga, buscar a solución tanto o contrato da auga como do abastecemento era algo primordial, sobre todo pola forma, en primer lugar, no que se atopa, é dicir, é un contrato xa que consumiu todos o que son os seus anos de contrato, todas as prórrogas, e ora o máis importante é, pois, canto antes poder leválo e aprobalo para beneficio dos veciños. O que perseguimos con este contrato, pois, en primer lugar, é dar resposta a obras e demandas de todos os veciños, e, en algún caso, obras históricas. É un contrato que leva unha serie de actuacións que son de obrigado cumprimento para aquelas empresas que estén interesadas en este caso, pois, vir a este contrato de actuación, máis de 8.131.000 euros sin IBI de actuacións que serían obligatorias. Despois, no seguinte punto, pois, se fará en este caso un listado de todas as actuacións que son obligatorias. 3 millóns en actuacións pensados en melloras, pero sobre todo pensamos que vai ser un contrato que vai a ir en beneficio dos veciños e veciñas deste Concello.
Como todos sabemos, é dicir, é un contrato que está adaptado á normativa, por primeira vez das outras veces que pasou por aquí, ven cos informes favorables tanto de intervención como de secretaría, é dicir, un documento que nós entendemos que é un documento moi traballado, un documento que o que persigue é non ter problemas á larga coa concesionaria, é un documento que tamén está pensado en dar resposta en priorizar, decir, hai actuacións que están pensadas para o primeiro ano e outras actuacións que serían nos 3 anos seguintes, decir, a nosa idea é empezar por aquelas zonas, por exemplo, onde máis roturas hubo, como pode ser no caso de San Antoniño, varias rúas na zona da Caeira, e despois zonas como pode ser o caso de Vilariño ou Fraga Moreira sin auga municipal ou sin abastecemento. Logo, a idea é priorizar sobre esas zonas e o que pretendemos é que esas concesionarias pois fagan estas actuacións pola, neste caso, coa concesión deste servicio de abastecemento. Un servicio e que nos pretendemos que actualice, é dicir, con uns contadores actualizados e que se estudie e que traballe pois na elaboración desas medicións exactas, un estudio que contribúa a esas separativas dunha vez por todas para beneficiar o que é a nosa ría, un estudio para un contrato que dé resposta a zonas que a día de hoxe pois carecen de saneamiento, outras zonas onde hai que facer reposicións de canalizacións e de tuberías que están en mal estado e pois en este caso pois un estudio e un contrato que pretende que se fagan máis de 15 millóns de euros en actuacións para todos os veciños e veciñas e, ademais deso, anualmente, pois que a concesionaria pague un canon de 76.000 euros ao ano para todos os veciños e veciñas do noso concello. Nos entendemos que, en este caso, a adaptación tecnolóxica vai a ser moi importante para este concello. Desde o primeiro momento foi traballado de forma coordinada e eu quero aquí agradecer o traballo de moitos meses de todos os técnicos municipais, da propia, en este caso, da propia consultora, que o traballo foi moi importante. Desde un primeiro momento se traballou, en este caso, de forma coordinada para poder poñer en valor as demandas dos técnicos. Por exemplo, nos listados que vamos a comprobar son listados que nos entendíamos que tiñan que ser decisións técnicas e consultadas entre as demandas que transmite a propia concesionaria de actualidade, que é a que conoce nestes momentos máis o servicio, e os propios técnicos municipais. Deses listados que había de actuacións, algúns xa se estaban facendo ou están feitos, como pode ser o caso en Samieira dunha das actuacións que xa está executada, e outra que próximamente firmará un convenio na zona da Caeira cunha promotora que se vai a facer cargo dunha actuación que xa non ten que ir parte neste estudio económico. Para nós era unha prioridade poder traer este estudio canto antes aquí e, sobre todo, era unha prioridade dunha vez por todas ter, en este caso, pois un novo contrato, un contrato totalmente reglado e que dé resposta na situación en que nos topamos hoxe en día, pois cun contrato que está totalmente agotado, que acabaron as súas prórrogas e que cada vez que queremos facer algún tipo de inversión, pois nos supón un coste para todos os veciños e veciñas do noso concello. Por eso, desde o equipo de goberno, para non ser unha prioridade desde a nosa chegada solucionar isto, levábamos moitos anos neste concello con pendientes de aprobar este novo contrato da auga e queremos que é unha oportunidade para o noso concello cunha inversión histórica de máis de 15 millóns de euros en inversións e en actuacións. Respecto deste punto, nos somos moi conscientes, o Concello de Pollo tiña o 90% de saneamento dirixido a toda a veciñanza, e nos traballamos na execución deste contrato. De feito, os proxectos e as memorias que aquí se presentan son nosas, foron traballadas por nós, entonces coñecemos perfectamente cales eran as necesidades dos veciños e como tiñamos que actuar naquelas zonas que a día de hoxe siguen sin ter saneamento e pertencen a ese porcentaxe que, sendo baixo, non deixa de ser importante e que temos que dar resposta no mesmo. Non entendemos por que si vostede podía ter xa licitado, porque se deixou todo perfectamente
tramitado para que vostede puidera licitar, non o fixeron un novo estudio que precisamente é o que vamos a votar neste punto. A nós o que nos preocupa, na Comisión de Facenda mantivemos a abstención porque queríamos, valorar e ver por o miúdo todo o que decía este estudio de viabilidade que vostede presenta, que para falar sobre todo no que repercute na viabilidade económica e como vai a repercutir a todos os veciños de Poio, preocúpanos e ademais de unha maneira moi considerable que se fala de un incremento que empeza polo 30%, que vai de maneira escalonada subindo cada ano ao 34%, e para que se fagan, para explicarlle a todas as persoas que nos están escoitando, isto suporía un incremento do 75%. Iso é o que di e agora o vou ler. Ou explíqueme vostede cando teña a súa quenda de palabra se isto non é así. Pero que ademais preocúpanos considerablemente porque estamos falando do incremento que suporía, según recolle aquí este estudio de viabilidade económica que vostedes presentan, que a maiores teríamos que subirlle esa subida que vai a repercutir tanto na tasa de saneamento como na subida do lixo, que vai a ser un 10%, porque hai que incrementarlle o IBE. É unha subida que vostede vai a ter que facer. Terá que anunciar, tanto que fala de baixada de impostos, pero aquí vai a haber unha subida. Entón, preocúpanos considerablemente. Por un lado, no estudo de viabilidade económica recóllese un incremento que vai afectar a toda a veciñanza, un incremento que vai a un total do 75%, se lle engadimos ese 10% que vostede vai a ter, vostede, o Concello, vai a ter que incrementar, estaríamos falando de unha subida do 93%. Co cal, vostede falou aquí dunha baixada de impostos, eu teño aquí, baixou no IBI o 0,43, e non sei se agora isto vai a subir, a supoñer unha subida considerable dos impostos, por decirlo de alguna maneira. Isto é como eu teño 10 euros, vostede me rebaixa 10, pero logo me sube 20, por decirlo de alguna maneira. Entón, realmente, con este estudio de viabilidade, vostede vai a subir un 93% o recibo de todos os veciños de Poio nos próximos anos. Iso é importante sabelo agora de emitir o noso voto sobre este estudio de viabilidade, porque o que terá que valorar vostede é si vai a ser esta subida efectiva, porque evidentemente vai a ser unha subida que sí que teña un impacto moi negativo para os veciños e veciñas deste Concello. O recolle no documento que vostede presentou e ademais tamén recolle no informe de viabilidade que presenta, neste caso, os técnicos. Entón, preocúpanos considerablemente e gustaríanos que nos dese unha explicación sobre este extremo antes de emitir o noso voto a respecto deste estudio de viabilidade. Sí. Bueno, pois, como se ten dito, é un documento complexo, importante, como se ten dito, a parte técnica viña xa definida do goberno anterior, había unha serie de proxectos que eran a estrategia real de mellora deste Concello. Hai proxectos de toda índole, de mellora das infraestructuras, de sustitución daquelas que están moi vellas, proxectos como o tema do depósito do Sartal, que o que pretende é mellorar a captación e reducir a dependencia do Lérez e a dependencia de Pontevedra, e ao mesmo tempo garantir un gran depósito que abasteza as zonas altas do noso municipio, unha estrategia que temos explicado en moitas ocasións, e melloras hai en aqueles entornos onde carecen de servicios, como é
a dotación de Vilariño e Fragaporeira, mellora dos servizos na Rúa San Antoniño e Río Miño, onde se instituen as tuberías e ao mesmo tempo se aproveita para a mellora de pavimentación, mellora de servizos en Rúa Illa de Ons, que os servizos son tremendamente antigos, mellora de servizos en Abouza, en Samieira, mellora de servizos en Rúa Illa de Tambo, servizos en Camiño Lubiáns, Travesía Lubiáns, segunda travesía, terceira travesía, Camiño de Fogotería, Camiño Campo Loncras, na propia PO 308, entre Covelo e Combarro, onde é necesario abordar a mellora de servizos en Camiño Bocas e Avenida de Colón, rede pluviales en Rúa Coruxa, Camiño Real do Casal, mellora de servizos Camiño dos Mouchos, Camiño da Cachada, Travesía da Cachada, Travesía de Lubiáns, Camiño do Monte do Cura, mellora de servizos entre Chancelas en Raxón na PO 308, mellora de servizos na PO 308 entre o PK 1800 e 3460 e o conexión entre o Cementerio e o Remo, mellora de servizos da Avenida da Praia, el Ourido, enlace Río Mouro, a Escusa, saneamento en Río Mouro, rede de Río Mouro Pequeno, unha serie de inversións que estaban planificadas e que son importantes para a mellora da nosa rede e para facela competitiva e ao mesmo tempo para a propia empresa que asuma o servicio, pois que non teña que asumir reparacións continuas. O que sí nos chama a atención é que todos estes proxectos sean obligatorios, o que vai a incrementar de maneira notable o servizo. Na nosa proposta era potestativo, podían decidir hasta onde facían e o resto se facía cargo de fondos propios. Aquí se obliga a meter no contrato o que incrementará sen dúbida o valor da prestación de maneira moi relevante. Logo tamén o depósito que incrementa estos 8 millóns que falaba máis IVA, son máis IVA, máis gastos que generales e beneficio industrial. É dicir, a estas cantidades hai que sumarlle o 40% que chega a pouco menos de 15 millóns, o que representa unha subida moi importante. Logo me preocupan cuestións como ese canon que incrementa o prezo, tamén a subida do IBE. Cando vostede dice que o informe da nosa proposta tiña informe favorable de intervención. A ver, aí había un debate naquel momento sobre a prestación patrimonial, sobre o concepto de tasa ou imposto, que implicaba facelo dun xeito ou outro se tiña IVA ou non tiña IVA. Bueno, eso implica nin máis nin menos que o 21% de IVA. Nos apostábamos por tratalo de forma que non tuvera IVA, de feito se incorporaba no expediente en contra do criterio técnico de intervención, o recoñezo, e incorporábamos informes de catedráticos que amparaban esa hipótese. Bueno, entendo perfectamente que o goberno actual o asuma desta maneira porque é lóxico. Logo, me preocupan cuestións que son importantes e que van a ter incidencia tamén sobre o coste de servicio, como é a xestión do cobro da basura, que na actualidade está asumindo a concesionaria, os prezos dos contadores, dos enganches que tamén teñen implicación en canto a percepción de beneficios para a propia empresa e representa tamén un custo importante para os veciños. E logo nos preocupa tamén o incremento. É un incremento notable, relevante. É un incremento que, sen dúbida, vai a implicar unha subida que xa directamente asumindo o plan de viabilidade son máis de 800.000 euros ao ano. Esa subida de 800.000 euros ao ano se produce a partir do terceiro ano. Se ve que o señor alcalde ten en mente non subirlle o recibo antes das eleccións, o que é un cálculo tremendamente conflictivo, cuestionable, porque en todos os anos os ingresos son exactamente os mesmos, excepto nos dous primeiros. Sei que me vai a dicir que nos dous primeiros non se fai obra. Bueno, ese é un argumento que vostede atopou para xustificar que non haya incremento do recibo, esa brutalidade de incremento do recibo antes das eleccións. Entón é un tema que evidentemente nos preocupa e nos gustaría que nos aclarara estes aspectos que lle apuntaba con respecto á xestión do cobro en canto aos prezos de enganches e contadores que teñen incidencia tamén no propio prezo. Gracias.
Moi ben, decía a portavoz do BNG que nos deixaron todo listo e que era simplemente aprobar. Eu lle explico cal foi o procedimento que fixemos nós. Mire, a primeira gran diferencia, vostedes a anterior consultora que tiñan lle pagaron 44.165.000 euros sin ningún tipo de procedimento. Primeiro reparo que tiñan xa de Secretaría e Intervención, levantando un reparo suspensivo. Nós o primeiro que fixemos foi, despois de pedir un informe de Intervención e Secretaría que coincide co informe que había da anterior secretaria, donde decía que, da forma que estaba planteado o seu estudio, non se podría aprobar e incluso podríamos chegar ao fin de todo o contrato e volver hacia atrás. É dicir, non é que o digan nós, sino que decían os informes. É dicir, eses informes viñan a advertir o primeiro e gran problema que traía ese informe, é dicir, que non estaba baixo normativa actual e legal. É dicir, a gran diferencia entre unha taxa e a tarifa. Logo, vostedes estaban advertidos polos técnicos municipais e tiñan que ter moi claro xa que estaban elaborando un estudio que incumplía totalmente. Primeiro, a contratación e o que se lle pagou a outra consultora se fixo levantando e reparos suspensivos porque non había ningún procedimento, nin se fixo ningún procedimento para a súa contratación, e segundo, se fixo, pois, en este caso, un estudio que incumplía totalmente a legalidade. E non decimos nós, os din os informes da Secretaria da Interventora, e vostedes, aquí teño a factura, contrataron en este caso un bufete de abogados con dirección de Barcelona, donde se lle pagou 7.260 euros para intentar que metiran un informe para que de alguna maneira acreditase o que vostedes querían escoitar, non o legal, sino o que vostedes querían escoitar. Nos ese informe nos saliu gratis. Pedimos yo aos xurídicos da Diputación, decir, ademais de ter os informes favorables dos técnicos municipais, da interventora e secretario por primeira vez, pedimos un informe independente aos xurídicos da Diputación, donde nos din claramente que actuamos de forma correcta, que actuar pensando que isto era unha taxa sería unha ilegalidade. Logo, eso é o primeiro paso. Logo, non pode decir vostede que xa tiñamos todo feito e que xa era... Non, é dicir, todo o que había non valía para nada. Todo o que había non había para nada. E por eso hubo que contratar unha nova, en este caso consultora, facer un novo estudio para que, chegado este momento, puidéramos ter os informes favorables e chegado o último momento que non houbera ningún recurso e que botara abaixo todo o procedimento, porque nin tan siquiera se podría aprobar. E non decimos nós, os din os técnicos. Despois se fan afirmacións do tipo de lle van a subir, hai unha tabla. Na tabla, cando fixemos isto, nos basamos en criterios xustos e entendemos que o que máis consume é o que máis ten que pagar e o que menos consumo é o que ten que menos que pagar. Logo, nos entendemos que non se pode dar un trato igual á industria que ao uso doméstico. Por poñerlle un exemplo, o precio que pagan en abastecemento actualmente os veciños de Poio son 8,38. O primeiro ano, lexos de subir, baixa, pasaría a 7,43. E o terceiro ano se actualiza e sería 8,92. Logo, é dicir, eso está aí. No saneamiento, o mismo, na actualidade pagamos 15,32, o primeiro ano se reduce a 14,74. E o terceiro ano quedaría en 21,37. É dicir, non estamos falando de subidas do que fala vostede dun 80, dun 90, é dicir, o que sí está claro é que nós vamos a diferenciar moi ben o uso doméstico, non podemos comparar o uso industrial co uso doméstico, para nada. É dicir, creo que vostedes están mostrando o motivo de por que non foron capaces de aprobar en 7 anos este tipo de documento, porque hai que tomar decisións. Cando somos un goberno único, nos actuamos con responsabilidade. E o mellor o que temos que aprobar, pois hai que tomar decisións. Pero para nós é importante. Cando un está gobernando con 3 partidos, seguramente é máis difícil tomar decisións como as que se tomaron aquí. E non vamos hoxe a permitir leccións de ningún tipo, porque vostedes, o que nós trouxemos aquí en menos de ano e medio, vostedes foron incapaces de aprobalo en máis de 7 anos. E por primeira vez, que a gran diferencia co que vostedes traían, ven cos informes favorables de todos os técnicos, incluso de técnicos de outras administracións, e cumplindo a legalidade. Logo, eu non sei se o que lle molestan son os 15 millóns de euros de inversións que van a ter os veciños
para intentar decir barbaridades do tipo que se lle sube 90%. A tabla está no estudio, lle repito, diferenciamos uso doméstico de uso industrial. Entendemos que aquelas empresas que consumen máis non poden ter o mesmo trato que os veciños e veciñas do noso concello. Se votamos man da tabla que está no estudio, o precio actual que se paga por abastecemento 8,38, o primeiro ano deste contrato 7,43. Por que facemos dous tramos? Porque tamén entendemos outra cousa, que non queremos que as empresas concesionarias actualicen ningún tipo de recibo ni nada sin facer actuacións. Por eso nós o que queremos é facemos esas fraccións das actuacións, hai unhas actuacións de obligado cumprimento, hai outras que son como melloras e hai actuacións que son para o primeiro ano do que é o contrato e outras que se van desde o primeiro ano ao terceiro. Por eso, cando a actualización de precios este xa totalmente, todos os veciños tendrán que ter 15 millóns de euros en actuacións no noso concello. Por eso entendemos que sea xusto e que sea da forma máis transparente. Logo, eu sei que vostedes nos van a entender e sei que vostedes van a poñer moito mérito no traballo que fixemos nós, porque vostedes foron incapaces en facelo en 7 anos. Por eso, vostedes son máis que nadie os que teñen que recoñecer o valor do noso traballo. Ben, non me contestou o que lle preguntei. Bueno, volvo a preguntar agora na miña intervención. 8,38 a 7,43 é baixar, non é subir. Ben, entonces vai a baixar, non vai a subir. O primeiro ano baixa e o terceiro ano quedaría en 8,92. A ver, de 8,38 a 8,92 na actualidade, é dicir, estamos falando de 60 céntimos. Ben, iso non sei o que recolle. Bueno, vou a iniciar a... Aquí a copia esta folla está no... Bueno, falou do que se recolle no estudio de viabilidade. Vostede fala de que vostede fixo un estudio de viabilidade que tiña todos os informes técnicos. O noso estudio de viabilidade tiña aval de informes técnicos. Non tiña o aval de informes técnicos municipais, pero sí tiña aval de informes técnicos. A diferencia é que nós fixemos un estudio de viabilidade para poder facer a execución deste servizo, levar a cabo este contrato e que iso non tuvera un impacto negativo no peto dos veciños nin tampouco nas familias. E iso... Permite solo unha interrupción. Se me rompe a intervención... Despois o tempo, para que se dé conta, o único que faltaba no seu estudio era ese estudio económico. Non encontramos por ningún lado. Non sabemos como repercutiría nos veciños. Fíxese a diferencia. Vostedes, desde o primeiro momento, saben como se van a pagar e como se vai a repercutir. No estudio que vostedes tiñan de Lagares non aparece ni unha sola tabla de como se iba a repercutir nos veciños. Solo como ese dato. E non se preocupe, ten o tempo que eu interrumpín, pero creo que era un dato importante. Claro. Esta parou, non é máis. Bueno, interromperei eu tamén cando vostede este facendo a intervención, a pesar de que sea o alcalde, e cando teña que interrumpir tamén o interrumpirei, porque, bueno, claro, rompo o fío do debate e do que estaba dicindo. O que viña dicindo é que precisamente fixemos ese estudio pensando en evitar ese impacto na familia e nos petos dos veciños. Vostede di que non había o estudio económico, pero, como ben decía e como ben apuntou Gregorio, dixo que nós optamos por facer que foran potestativa a execución dos proxectos cando vostede a está facendo obligatorio. Ben, vostede introduce un estudio de viabilidade económica que preguntamos na Comisión de Facenda, donde di claramente co incremento das tarifas do servizo que se propón que se realice dunha maneira escalonada, cun incremento medio do 30% no primeiro ano e un incremento medio a continuación do 34,96 no ano da terceira concesión. Unha subida escalonada. Pero que a esta subida, ademais, hai que engadirlle unha subida da que vostede non está falando, que a subida do cano que vostede vai a ter que implementar, porque agora hai que asumir ese IBE e tamén na tasa de saneamento. É dicir, que estamos falando de unha subida que vai a supoñer casi un 90% para os veciños de Poio. Vostede me fala da tasa, pero eu falo do que pon o estudio de viabilidade económica que vostede presenta.
Nos estamos de acordo con que hai que sacar este contrato, somos conscientes das necesidades que hai, elaboramos esos proxectos, traballamos sobre eles, pero hai unha cousa na que non estamos de acordo, que é o financiamento que vostede propón aquí, que vai a supoñer un impacto directo sobre os recibos dos veciños de Poio, e iso parécenos moi preocupante para poder emitir o noso voto, porque estamos votando polo que vai a supoñer unha subida considerable, que ademais vostede ten proxetada para os vindeiros anos, iso é para que non lle coincida co ano de elección. Entón, por iso decía, cando se fala de baixar impostos, baixou vostede impostos para ter que triplicalos e subilos. E iso preocúpanos. Na súa intervención non me deixou claro este punto. E, bueno, moitas veces aquí tamén decir, perdone, que teña que dubidar da súa palabra, porque aquí se lle teñen feito preguntas directas onde vostede tiña que contestar sí ou non, e vostede ten contestado mentido e non lle sale colorete. Entonces, claro, déxeme que eu teña que, cando menos, desconfiar da súa palabra. Siguen sin contestarme e iso, evidentemente, vai a condicionar o voto de hoxe neste punto do estudio de viabilidade do Bloque Nacionalista Galego. Sí, bueno, vostede mismo explicou. O informe era negativo porque nós estábamos dispostos a que os veciños non pagaran o 21% de IVA. A vostede non lle costou nada, pero nós estábamos dispostos a que os veciños non pagaran o 21% de IVA. Ese incumplimento que vostede di era para eso, para que os veciños non pagaran IVA. E logo di que hai un documento técnico, pero non hai parte económica, non saben o que facer. Si o sabe. Hai estruturas de costes, hai absolutamente todo. O que pasa que hai o traballo que vostedes atoparon, que é auditoría, un traballo moi laborioso para auditar toda a rede e ver absolutamente todas as necesidades que hai. Ese traballo que vostede non valora. Fíxese se é importante ese traballo, fíxese que esta consultora que vostede contrata di, por exemplo, que como copia do traballo anterior, que di vostede que non vale para nada, en Raxot, frente costeiro, tuberías de hormigón. Quero decir, copiaron o traballo que había, porque é lóxico, porque é o traballo que había. Entón, venga usted aquí fardando de auditoría, do que pagou, do que non pagou, do que fixeron outros, e logo é moi chamativo, di vostede como argumento de que o primeiro e o segundo ano baixe. O primeiro e o segundo ano a recaudación baixa un pouquiño. E o terceiro sube de maneira brutal, 800.000 euros. Claro, e dice que son polas obras, non, é polas eleccións. Se fora polas obras, entraría no cuarto ano, bueno, entraría no sétimo, porque as obras se inician unhas no primeiro ano, outras se inician no segundo ano, outras se inician no terceiro e outras se inician no cuarto. Pero, en canto, a recaudación, eso sí que o tuvo moi en conta. Por eso non lle valía o noso sistema, non lle valía, por eso tuvo que perder 2 anos, precisamente, para enganar os veciños, que é o que acostuma a facer, que isto é unha broma de mal gusto. Primeiro e segundo ano, lle baixa o imposto, e logo lle meto o sablazo no terceiro. Logo, cando se son alcalde, e non lo conta aquí, que parece que está facendo unha aventura maravillosa. Esa é a realidade. Se atoparon un documento técnico do que non moveron ninguna coma, non propuxeron técnicamente absolutamente nada. Esta é a estrategia do goberno anterior, a estrategia de futuro do goberno anterior, e asumiron absolutamente, non moveron un solo proxecto. E logo, sí, o que moveron é eso, planificar o seu camiño, e dice, teño eleccións no 27, pois hasta o 27 voulle baixar un pouquiño, que logo co IVA que van a ter que pagar do 21%, xa non baixa nada. E logo, cando xa son alcalde, no 28, lle meto un sablazo e sobe 800.000 euros, 800.000 euros, que é 3 veces a baixada esa indiferido que fixo do IBI. Polo tanto, aquí chirría bastante.
Entón, ese argumento de que o fai para que estén as obras non é verdad. As obras están presentadas a través dun cronograma a 4 anos. E a subida é brutal. E o documento técnico é o que vostede ten aquí. Esa auditoría é a que vostede ten aquí. E hai moitos aspectos que non se aclaran. E se usted ve o expediente que teñamos nós, ten aí absolutamente todos. E ve precisamente que non hai subida de impostos. O non se sube o prezo. O que se busca precisamente é manter un prezo razonable mantendo un servizo de calidade. E se aproveitou a convocatoria deste contrato para facer unha auditoría de toda a rede, un análisis de futuro de como Pollo quere medrar e o que quere ser Pollo de maior, que vostede asumiu sin mover ninguna coma. Moitas gracias. Moi ben, decir, eu, de verdad que, escoitándos a vostedes, chego a reflexión de que non son vos nin pa vostedes. Decir, se vostedes tuveron a oportunidade en 7 anos que tiñan todo feito, todo preparado, todo listo, en non aprobar isto, en perder 15 millóns de euros de inversións, é que non ten sentido. É que non ten sentido, é dicir, nós xa tiñamos todo isto, xa todo estaba preparado, xa todo estaba... Pois unha pena, por que non fixeron? Por que non fixeron? Home, 7 anos non son 7 meses, Fíxense vostedes que a mí me están recriminando en ano e medio o que vostedes non fixeron en 28. E no contrato da auga resulta curioso que xa tiñan todo, tiñan un estudio e vostedes son incapaces en facer, en este caso, en 7 anos non foron capaces de quitar eso. Mire, di vostede, nós non quisemos isto para non repercutirlle o IVA aos veciños. É que, ao non ter contrato, os veciños de Pollo pagaron máis, porque a concesionaria non ter contrato, que di, eu esta actuación a pago. E se miramos as facturas que se llevamos pagando a concesionaria por non ter contrato, xa é moito máis que o IVA. E, home, aquí se chega a decir, vostede minte e non se pon rojo. Fíxese vostedes que ganas teñen de enganar os veciños e dar porcentaxes que hasta chegan a decir que van a pagar polo recibo o 21. Non, non. Eu tamén quero pensar que é por intentar meter presión aos veciños, non por descoñecemento. É o 10, vale? Para suministro humano, o 10. E lle volvo a repetir, teñen... O 10 xa se paga, alcalde. Teñen unha tabla, mira, teñen unha tabla. E na tabla lle pon o precio actual, na auga 8,38, 7,43 o primeiro ano, baixada o terceiro ano, 8,92. En saneamiento, 15,32 na actualidade, primeiro ano, 14,74, quer decir que é unha baixada. E o terceiro ano, 21,37. Pero mire, eu nin tan siquiera vou entrar nesa guerra. Para min, que é o importante deste contrato? Que vamos a dar, por fin, despois de tantos anos, a moitos veciños servicios dos que carecen. Decir, lugares como Vilariño, sin auga nin saneamiento, que é o que nos piden por favor, e de forma básica, con toda a problemática que ten hoxe en día os vaciazos de pozos. Fraga Moreira, sin auga e sin saneamento. A Caeira, un porcentaxe altísimo de rúas con roturas constantes. É dicir, eso é o que nos demandan os veciños. E con este novo contrato, o que vamos a conseguir son a maior inversión en actuacións de auga e saneamento da historia do noso concello. Máis de 15 millóns de euros en inversións. Hai dúas opcións. Ou que vostedes estén, en este caso, a favor deses 15 millóns de euros en inversións, ou non. Nós sí que estamos a favor. E por eso para nós foi prioritario. Nós non vamos a esperar 7 anos a aprobar este documento. Vamos a tomar decisións que canto antes traiga solucións aos nosos veciños. E por eso se traemos aquí, en menos de ano e medio, un documento para aprobación e para iniciar ese procedimento para poder ter un novo contrato de auga e de saneamento tan necesario para o noso concello. Moi ben. Ben, vamos a votar. Votos en contra? O documento? En contra? Vamos a votar. Sí. Acabamos o debate, eu pechei o debate e agora vamos a votación. Ahora vamos a votar o primer punto, o estudio de viabilidade. Vale. Votos en contra do estudio de viabilidade, abstención e votos a favor. Vale. Ahora, o seguinte punto son o que nós entendemos que son as obras para aquelas concesionarias que se presenten, as obligadas, de obrigado cumprimento.
A primeiro vamos votar urxencia para incorporar. Votos a favor de urxencia para incorporar no orden do día? Vale. Pois nada, isto é o listado que antes se falou de todas as actuacións que serían obrigatorias e así, en este caso, pola propia indicación, e os informes técnicos, se isto non fora así de forma obligatoria, disvirtuaría totalmente o estudio económico, por eso moitas veces o motivo de que moitos os informes sexan desfavorables, porque facer isto como unha opción a aquelas concesionarias que veñen aquí, pois desvirtuaría totalmente o estudio económico. Logo, nós o que queremos é, primeiro, que se cumpla o que é a lei, e, en segundo lugar, vamos a ter a garantía que todas as empresas que veñan a esta para querer optar a esta concesión van a ter estas actuacións de obrigado cumprimento. Dotación de Vilariño Fraga Moreira, Rúa San Antoniño Río Miño, mellora no servicio de Illa de Ons, a Bouza en Samieira, Illa de Tambo, Lubiáns, primeira, segunda, terceira, travesía, foguetería, Camiño do Campo, melloras na PO 308, mellora en Bocas en Avenida Colón, rede pluviales en Coruxa, mellora Cachada, Lubiáns, Camiño do Monte do Cura, mellora na P308, Marxen Dereita, Chancela Raxó, mellora servicio contorno na Coita, mellora de saneamento en Río Mouro, mellora de saneamento en Río Mouro Pequeno, é dicir, todas estas actuacións serían de obrigado cumplimento, en este caso, para todas as empresas que quixeran optar a él. Estamos falando, en este caso sin o IVA, de 8.299.000 euros. Nos entendemos que son actuacións que son necesarias para o noso Concello, donde os técnicos avalan a importancia destas actuacións e consideramos que, de alguna maneira, son actuacións que van a mellorar a calidade de vida de todos os veciños e veciñas. Ben, neste punto, o fío do que quería decir no anterior é que vostede fai as intervencións do fin do debate que son réplicas. Entón, nos está facendo de alguna maneira réplicas e despois, como oposición, non podemos contestar a esas réplicas onde nos vemos por aludidos. Entón, vou aproveitar esta intervención neste punto para decirlle o que lle quería decir no anterior e o motivo da nosa abstención. Eu non lle estaba preguntando aquí sobre os proxectos que se iban a votar. Eu lle estaba preguntando e lle preguntei se a aprobación do punto anterior iba a ser un sablazo que iba a supoñer un impacto no recibo dos veciños. Nos seguimos considerando iso. Este documento anterior vai a estar en exposición pública e non descartamos facer algún tipo de aportación, alegación ao respecto deste documento, porque por moito que vostede diga, vai a supoñer un sablazo para o peto dos veciños de Poio. Dixo tamén unha cousa, era por iso que este grupo se sentiu aludido, falaba de que nós non tiñamos tramitado, e claro, calquer veciño que este escoitando iso, parece que non fixeron nada, e agora ven ele e o fai todo. Non, perdone, este expediente pasou por pleno, este expediente estaba tramitado, este expediente reformulouse de maneira que non supuxera un impacto económico para a veciñanza. Nos considerábamos que esa era a mellor maneira de facelo e vostede hoxe trae aquí un estudio, toma a decisión de facelo dunha forma diferente, que é moi lícito, porque vostede decide como gobernar. Pero tamén é moi lícito que nos digamos aquí o que nos parece. Ben, dito isto, esta é a controversia que temos a respecto dese estudio que presentaba, da mesma maneira que vostede agora está presentando memorias que se realizaron no anterior goberno, que nos realizamos. Non cambiou nada absolutamente, simplemente suprimiu... Os técnicos municipais. Ben, suprimiu, sí, claro, efectivamente, pero mire, os técnicos municipais informan, non? Pero nos marcamos a línea, as necesidades de como queremos que se goberne este Concello, esa é a diferencia. Entón, os técnicos siguen informando, o que pasa é que vostedes lle están marcando unha pauta diferente a que lle marcábamos nós. Esa é a diferencia entre vostedes e nós. Dito isto, todas esas memorias que vostede foi numerando e todos eses proxectos coñecémolos, foron feitos e foron traballados polo goberno anterior e obviamente estamos de acordo. Vamos a votar este punto a favor, pero non podía deixar de dar a explicación da alusión anterior. máis nada. Sí. Bueno, alcalde, non é
8.132.000 euros máis IVA. Máis IVA, máis gastos generales, máis beneficio industrial. Isto é o presupuesto de ejecución material, que implica 40% máis deste diñeiro. E cando di son 15 millóns de euros e temos que votar se os queremos ou non. Non é ben así. Son 15 millóns de euros e temos que votar se o teñen que pagar os veciños ou non. Iso que están votando. Si isto se paga a tocateja ou non se paga. Nós tiñamos outro criterio, que era conseguir subvencións, conseguir proxectos europeos, conseguir financiación e que as empresas ofertaran hasta onde querían chegar. De tal maneira que non supuxera un incremento do recibo, porque ademais de ter o incremento ese do IVA, o IVA, efectivamente, a agua é un 10, que xa se está cobrando, e o saneamento é un 21. Entón, ademais dese incremento, si iban a pagar as obras. Vostede fai este apaño que, bueno, de cara ás eleccións, fago este paripé os 2 primeiros anos e logo o terceiro, e a partir de aí sablazo, porque xa, con un pouco de sorte, despois das eleccións, xa é alcalde e así entra máis suave. E logo di que vostede que ten que vir todo como obligatorio, porque senón desvirtúa. Non é certo, é unha hipótese que ten vostede, pero non é verdad. É dicir, de feito, a oferta, se todo ben pechado, non ten sentido facer a oferta. Solo sería o marxen de negocio. Eu vou a ganar o 3% ou 3,3%. Co cual, verá que as ofertas hai unha variabilidade moito máis alta que un porcentaxe do 3 ou do 3,5%, é precisamente porque unha forma de aforrar tamén é facer obra. Unha forma de aforrar tamén é sustituir unha tubería que está deteriorada e que, se rompe, implica facer unha obra de reposición. Tamén facía unha alusión de que o feito de que o contrato este prorrogado implica un maior consumo, un maior gasto para o Concello. É unha absoluta falacia. De feito, un dos grandes problemas que ten prorrogar é que ten que facer o mesmo servicio sin actualizar o precio. E o ten que facer por un coste de un contrato que estaba previsto cun horizonte temporal X e que de repente se prolonga en 5 anos e coa mesma retribución. É un problema para a empresa, non é que gane máis. Iso é unha absoluta falacia. Gasta menos. En fin, vostede o que fai é coller o que tiña exactamente e o trae aquí a aprobación. O que tiña, fíxese, se trae exactamente o que había, que incluso se colocou algunha tubería por aí e non foi quen de modificar o proxecto para retirar esa tubería que xa está executada. Ou o que está dicindo que chegou un acordo, non é ningún acordo, é dicir, cando unha constructora urbaniza ten a obligación de asumir os costes de urbanización, porque o día así a lei. Por lo tanto, ten que urbanizar ela, e entón, esa obra xa se sustrae daqui. Pois non foi quen de modificalo, porque non moveu ni unha coma. É dicir, vostede trae isto aquí, precisamente, polo traballo que fixemos os anteriores. Porque vostede non moveu ni un dedo. Vostede o que fixo é planificar unha serie de ingresos que, insisto, no primeiro ano baixa 30.000 euros, no segundo ano baixa 30.000 euros, e logo no terceiro e os seguintes sube 800.000, ademais do IBI, ademais do canon, ademais de todo iso. E logo se reserva un canon para o Concello que vostede di para todos os veciños. Eu anotei aquí se o ia a repartir entre a veciñanza ese canon, interpreto que non, que ese canon é precisamente para facer obras hidráulicas e contribuir á mellora da rede, quero pensar. Pero vostede na súa imaginario, esa capacidade que ten para decorar o discurso e para contar medias verdades ou medias mentiras, pois aí estamos. Entón, insisto, vamos a votar a favor dos proxectos porque son os nosos proxectos, vamos a votar a favor desta planificación técnica porque é a nosa planificación e vamos a votar a favor deste futuro, desta planificación hidráulica para o noso municipio porque é a nosa planificación. E logo non estamos de acordo precisamente con este sablazo que lle vai a dar a veciñanza de Pollo, señor alcalde. Non estamos de acordo. Ben,
Eu sei que o teñen difícil de explicar, é dicir, vostedes nos intentan explicar a todos os veciños que xa tiñan todo feito, que isto é o que tiñan vostedes, pero que durante 7 anos non trouxemos por non molestar. É dicir, mire, eu aí non me vou a meter, é dicir, vostedes, alá vostedes coa súa estrategia e demais. O que lle podo decir e o que lle vou a pedir primeiro ao BNG que se anuncie alegacións. Eu o único que lle pido é que sean serios e que sean conscientes e que, por favor, fagan o que teñen que facer, pero o que lle pido é que a intención que non sexa retrasar a que veciños como Vilariño, Fragamoreira, A Caeira, zonas onde non hai auga e tal, non intenten retrasar a que poidan ter ese servicio. Simplemente lle pido eso. O demais, fagan vostedes o que queiran, simplemente lle pido que non fagan estrategias, delegacións para retrasar e que xa levan bastantes anos esperando e que por esas alegacións hai que retrasar máis isto e que ao final non se poidan beneficiar e que poidan xa ter agua e podan ter saneamento. Dito isto, eu sei que para vostedes hoxe é un bo día para os veciños de Poio. Estou seguro, para os veciños e para as veciñas. Porque, por fin, se aproba inicialmente un documento, estamos falando de 15 millóns de inversións, estamos falando de que veciños van a ter a oportunidade que están ahora sin auga, sin saneamento, de poder ter ese servicio, e seguramente hoxe para vostedes pois non é un bo día, decir, porque non ven así. Busquen os calificativos que queiran, decir, lle costa, aparte se contradicen, falan de, primeiro nos di, que vostede vai a baixar o primeiro ano, o segundo, e vai a ser un sablazo, decir, oye, se baixamos non é un sablazo, se baixamos é que baixamos, decir, non hai máis. Ríanse vostedes, pero mire, desde a humildade, nós fixemos en pouco máis de ano e medio o que vostedes non foron capaces de facer en 7 anos. Denlle as voltas que queiran, as que queiran. Porque todo o que argumentan ainda vai máis na súa contra. É dicir, isto se estaba feito, isto será noso, e por que non trouxeron? Porque sabían, porque aquí parece que non hai ningún traballo, pero hai traballo de moitos meses. E para que teña os informes favorables, hai que facer moitos cálculos, hai que traballar moito, hai que tomar decisións, cousa que vostedes non fixeron. Bueno, vostedes sí que fixeron. Foron a Barcelona e lle pediron un informe de 7.500 euros que pagaron todos os veciños para intentar a ver se acreditaba o que vostedes querían. Mire, a lei é a lei. E por moito que vayan a buscar un abogado a Barcelona, a Bilbao, a donde queiran, ou por moito que algún lle diga ou recomende, é a lei. E saben vostedes que os informes vinculantes son os informes dos nosos técnicos, en este caso do noso Concello, como a Intervención e a Secretaría. E por primeira vez, fixe esa gran diferencia que hai co que vostedes xa tiñan e co que temos nós. Anteriormente, cando vostedes traían este informe aquí, os informes eran, tanto de Intervención como de Secretaría, desfavorables. E agora, por primeira vez, o noso primeiro documento ten os informes favorables. Logo, xa é a gran diferencia. Non nos queira decir que isto xa era o que fixemos nós. Non, para nada. Nós o que traemos aquí é algo aplicado en base a lei e por esos informes dos técnicos son favorables. E que hai que tomar decisións. Home, o fácil sería o que din vostedes, non? Nos queríamos ter un documento, as obras xa miraríamos se nos daban subvencións ou non, as empresas xa mirarían hasta onde querían chegar. Non, con nós non vai eso. Nos traemos un documento que, non, usted que debe ir a apoio, ten 8 millóns de euros en obras obligatorios. E vai a ter 3 máis, si quere, en melloras. Pero obligatoriamente, con obligado cumprimento. Tamén non inventamos nada, como fai o 90% de todos os concellos en toda España, vale? Fai moi pouco, por exemplo, o Concello de Pontevedra. E fai moi pouco, por exemplo, o Concello de Sanxenxo. E outros concellos, como pode ser o da Illa, e como hai moitos máis, ou Santiago, o mismo. Porque a lei é para todos a mesma, non é só para o Concello de Poio. Logo, nós, o que llevamos a garantizar con este estudio os veciños e veciñas é que todas as actuacións que están neste listado e que os aproban, a empresa que queira a concesión do noso Concello é obligatorio, de obligado cumprimento. Vostede di que non utilicemos estrategias nin ferramentas para intentar, de alguna maneira, paralizar ou ralentizar este proxecto. Nos o que non queremos é que vostede meta pola porta de atrás un sablazo aos veciños sen decilo. Vale? E se para iso temos que facer algún tipo de alegación, pois por suposto que o faremos. Vale? Porque o que non se pode vir aquí dicindo que vai a facer unha serie de melloras e que se vai a licitar o contrato da agua, pero os veciños teñen que saber a parte positiva, pero tamén teñen que coñecer a parte negativa das cousas.
vale? Porque hai que mostrar sempre as dúas caras, non unha soa. Entón, por un lado, están os proxectos que se van a executar, que estaban recollidos e o último trámite foi no pleno de marzo de 2023. E por outro lado está o estudio económico que vostede trae aquí, que vai a supoñer, e isto seguro que o falaron vostedes, e non me conte historias, que vai a supoñer unha subida máis que considerable aos veciños de Poio, que empeza por un 30% e vai a ser escalonada. E isto se recolle neste documento. Estamos aquí, febreiro de 2025, para que quede recollido na acta. Porque dentro de 2 anos se vai a ver como esta subida vai a ser efectiva. E vostedes tiveron que falar disto. E vostede di, hai que tomar decisións. Home, sí, pero vostede pode tomar decisións sin que iso supoña un sablazo para os veciños de Poio. Entonces, hai que contalo todo. E iso é o que nos preocupa, que vostede conta según lle vai. E despois tamén leva o debate según lle vai. E o vai así capeando, pero as cousas de pesado non as conta. E iso é o que realmente nos está preocupando a nós. Mais nada. Eu vou a facer unha pregunta moi directa, que se responde con sí ou non. Cambiou algún proxecto dos que tiñamos nós? Sí. Cal? Cambiamos a coita porque se o fixemos é unha realidade. Na última inversión que tuvemos do Estado, dos impostos e demais, esa actuación xa está feita e se aminora na caeira porque, como xa lle explicamos, en este caso vamos a firmar un convenio con unha promotora para que parte da actuación en este caso se faga. Vostede nos veu en Comisión de Facenda dicindo que eso era unha realidade e que non iba a modificar o proxecto precisamente para non demorar tempo, e vos dixemos, non hai problema. É certo ou non, alcalde? É certo? Sí, pero que... Ben, polo tanto non lo modificaron, vale? Non minta. Polo tanto, non modificaron o que? O que vostedes tiñan, o listado de actuacións que vostedes tiñan? Os proxectos técnicos e o listado, sí. Pois hai unha actuación dese listado que tiñan vostedes que nós xa fixemos. Pois non nos conte milongas. Non conto a realidade. Logo, a realidade é que perdemos 2 anos. Esa é a realidade. Levamos retrasado... Sete. Porque vostede, precisamente por non aprobar o que había, perdemos 2 anos. E logo, eu estou feliz, eu non teño ningún problema, non é un mal día, estou feliz de que se aprobe aquilo que planifico, me encanta. Me gusta que los planes salgan bien. Estou feliz. E logo, o informe este de Barcelona se fai por teléfono. Non fai falta ir a Barcelona. Pois pagar 7.500 euros por teléfono. É para que os veciños non paguen IVA. Para que os veciños non paguen o 21% de IVA do saneamento. Fíxese vostede. Fíxese vostede. En cambio, vostede lle cobra a cada veciño todos os anos 800.000 euros, a cada non. A todos, 800.000 euros a maiores, ademais o canon, ademais o IVA, ademais todo eso. Logo, di como un gran mérito que ten un informe favorable, cando nós, precisamente, para que a xente non pagara IVA, forzábamos a situación. Claro, ten informe favorable, home. Todos os proxectos son imperativos, obligatorios. Home, técnicamente, fantástico. Ingresos, unha barbaridade, se duplican. Evidentemente, intervención, encantado. E, ademais, a discusión do IVA, non hai discusión, te lo compro. Entón, como vai haber, se aceptan absolutamente todo, como vai haber un informe negativo? Sería increíble. O que se garantiza é un sablazo. Con este proxecto se garantiza un sablazo, é o que se garantiza. E nós, por defender os intereses dos veciños, por defender un precio xusto e por defender que non pagaran IVA, vostede o ve como un gran inconveniente. E logo di que as empresas aquí veñen porque... No, perdone. Vostede a quen obliga a pagar é o veciño. E as empresas o que veñen é a facer negocio, a ter obra por 15 millóns de euros que a cobran e a ter un ingreso anual 800.000 euros superior ao actual. Eso é a realidade. Por tanto, non diga que vostede obliga a empresa. Non, non. Vostede obliga a pagar o veciño e a asumir absolutamente todo. IVA, canon e subida. E aos empresarios, o que fai vostede aos empresarios é dicir, aquí hai un pastel de 15 millóns de euros en proxectos e dunha subida anual durante 25 anos, menos os 2 primeiros, entenderme, que hai elecciones, de 800.000 euros anual. Esa é a súa xestión.
E non hai máis por onde collelo. Esa é a realidade do que vostede está facendo, que ten dereito a facelo, porque foi elexido pola veciñanza para tomar decisións. Pero asuman. Moi ben. Se rematou? Sí. A única diferencia que hai é que con noso estudio e con nosa proposta vai haber contrato da auga. Coa súa proposta non hai contrato da auga, porque o vemos, 7 anos despois foron incapaces. Vamos a facer un repaso. Primeiro estudio que poñen vostedes, 2018, reparo de Secretaría de Intervención. 2022, reparo, Secretaría de Intervención. 2022, reparo, Secretaría de Intervención. 2020, reparo de Secretaría de Intervención. Perdón, reparo no, informes desfavorables. A anterior secretaria nos fai un informe dicindo que é imposible aprobar un contrato de auga co estudio que vostedes presentaban. Chega o novo secretario, pedimos un informe que firman conjuntamente secretario de Intervención, donde nos din o mesmo. Logo non veñan vostedes a dicir que nós loitábamos para que non lle cobraran o IVA aos veciños. No, vostedes loitaban contra nadie, porque a diferencia é a que temos. A diferencia é que en 7 anos non foron capaces, porque sabían que non se podía aprobar ese contrato de auga, non se podía aprobar, e agora, en ano e medio, sí. Como non se pode aprobar? Se pode aprobar con informe en contra. E como non fixeron. Usted o fai todos os E días. como non fixeron. Pero, volve, non, decir, vamos a ver. Eu, se me permite, eu non lle interrumpí no seu turno. Vamos a ver. Decir, por moito que moitas voltas lle queira dar, decir, e por moito que trate vostede de explicar, vostede tuvo 7 anos para decir todo o que se podía facer, esa loita que iba a defender os intereses, en facelo, e non fixo. Por qué? Porque sabía que non podía facer. Por que non truxo? Esa é a diferencia. Nós porque en ano e medio traemos, porque cumplimos a lei e o podemos traer. E tomamos a decisión. O único que nos preocupa a nós, ter un novo contrato que trae a este Concello 15 millóns de inversións, pero sobre todo, un contrato que vai a traer auga donde non existe auga municipal, saneamiento donde non existe saneamiento municipal, unha solución definitiva a rúas que levan durante 15 anos con averías constantes, en zonas donde se está edificando, donde se está construindo e non teñen nin abastecemento de auga, nin saneamento de forma adecuada. E iso é o que fixemos nós e o que vamos a facer. Logo, por moito que nos queira vir aquí a vender e decir o que queira, o ten moi difícil de explicar. Por qué? Porque estuveron no goberno 28 anos e levan 7 anos para poder sacar un contrato. No, que nos estábamos peleando para non cobrar o IVA aos veciños. No, vostedes sabían que tiñan que tomar decisións e como eran un tripartito, como eran 3 gobernos, foron incapaces de poñerse de acordo. Nos funcionamos como un único goberno, cun único proxecto, e en menos de ano e medio estamos traendo a este pleno un documento con informes favorables para traer solucións aos nosos veciños e veciñas. E iso que lle doe a vostede, que os veciños de Poio van a ter 15 millóns de euros en inversións, cousa que con vostedes en 7 anos foron incapaces. Esa é a diferencia. Sí. Dígalle aos veciños de Vilariño, os seus veciños, que levan anos esperando pola auga e polo saneamento. Perfecto. Moi ben. Moi ben. Moi ben. Vamos a votar. Votos a favor? Bien, ahora o seguinte punto, que serían as melloras, que sería o depósito do Sartal. Primeiro vamos a votar o que é a incorporación no orden do día, de urxencia. Votos a favor? Ben, pois neste punto o que traemos é que, por moito que aquí se trate de explicar e demais, xa para traer únicamente estas 3 millóns como obras de melloras, hai que facelo de tal forma que ese estudio económico permita a financiación desta actuación e que sea realmente sostible. E que sucede? Que todas as empresas que queiran optar a esta mellora, que non é obrigatoria, é dicir, realmente as empresas que teñen interés en vir ao noso Concello, pois con esta mellora, pois van a ter unha mellor puntuación e demais. Pero nos entendemos que vai ser unha actuación moi boa. Por qué? Porque nos vai a cubrir, primeiro, no momento que se faga o polígono de Fraga Moreira, este depósito vai a permitir o que sería o abastecemento para esa zona industrial. E, sobre todo, algo para nós moi importante que é, e que moitos veciños se sorprende cando damos ese dato, o 75% da auga que se consume neste Concello se compra o Concello de Pontevedra. E con este depósito o que nos vai a permitir é reducir
os meses donde nos lle compramos a auga, en este caso, o Concello de Pontevedra. Logo, o que vai a facer tamén é abaratar, porque evitamos a compra desa auga. Logo, para nós é unha actuación que vai como mellora, é algo que habitualmente nos últimos contratos e nos que se están facendo na actualidade en toda España é algo que se fai, e nós entendemos que é importante ese tipo de actuación. Sí, por alusións do punto anterior. Bueno, adianto que neste punto imos a votar a favor polos argumentos do anterior punto que mantivemos. Evidentemente porque estamos falando de propostas e de proxectos que foron elaborados polo anterior goberno. E agora remítome a facer unha alusión sobre a súa intervención anterior. Vostede decía que pretendíamos aprobar un estudio ou pretendíamos aprobar un proceso sin informes técnicos favorables. Pero vostede, hoxe aquí, truxo 54 reparos. Entendo que, cando tiveron que facer eses reparos, non sería porque vostede fai todo da man de ter os informes dos técnicos favorables. Entonces, bueno, tampouco nos de leccións, porque os feitos me remito que ao seu proceder, dende logo, tampouco debe de ser o correcto cando ten que levantar tantos reparos, e ademais con unha cifra histórica. Por outro lado, os feitos me remito, insiste moito e ven que ademais ben preparado para o ataque que lle íbamos a facer, e iso é porque vostede é moi consciente da parte económica que conleva este estudio que hoxe trae aquí. Porque estamos falando dunha subida, estamos falando dun sablazo que vai a supoñer, igual para os petos dos veciños, máis do 50 euros cada 2 meses. O mellor, xa traeremos, non diga iso, porque vamos a traer datos do que vai a supoñer este estudio económico que vostede trae hoxe aquí. E vostede o sabe, porque ademais ben preparado para a defensa. Vostede sabe que o que estamos dicindo é certo, pero claro, vostede quere darlle a conta a volta e di, é que vostedes están en contra de que os veciños de Vilariño teñan saneamento. Non estamos en contra de que os veciños de Vilariño teñan saneamento. Estamos a favor, iniciamos o proxecto. Estamos en contra en que lle teña que meter un sablazo aos veciños de Poio cando pode facer as cousas de outra maneira. Niso estamos en contra. E cando o único argumento que alude é, claro, é que había informes técnicos que nos contradecían. E os 54 reparos que ten aquí non contradecían tamén os informes os técnicos. Entonces, a ver, é que vostede é incoherente no seu razonamento. Pero mire, o relato se acaba co dato. Entonces traeremos aquí, traeremos os datos, ou aquí o informaremoslle os veciños para que sexan conscientes do que vai a ser esta subida. E ademais, decía o Gregorio, é verdad, está unha subida pensada para dentro de 2 anos. Claro, agora como non me afecta, igual penso que a subida non vai a ser efectiva, pero que dentro de 2 anos vai a ser máis que efectiva. Vai a ser un subidón. Entón, dende logo, vos, cando vostede estaba aquí e decía que a taxa do lixo era insólita e que ademais era máis alta de Galiza, pero bueno, agora creo que con esta subida que se vai a realizar, creo que vostede vai a superar todos os récords. Máis nada. Bueno, alcalde, nada, é que xa é moi reiterativo. Vostede vai a poder traer isto aquí precisamente polo traballo feito. Se non o podería traer. Cando di vostede, por que non o fixeron? O fixemos e por eso vostede o pode traer aquí. Logo, dá gusto ilo falar das bondades dos proxectos que vostede asume con tanto entusiasmo. Dá gusto, é maravilloso. Lle podo dar máis argumentos. Por exemplo, o depósito de Sartal ten máis vontades. Por exemplo, ten outra que está nun punto tan alto que dá suministro á práctica totalidade do Concello de Poio. E no futuro, estamos convencidos de que vai haber zonas que actualmente se suministran con traídas veciñais que van a quedar sin agua polo cambio climático, polo que implica. De feito, hai zonas no Brán que xa quedan sin agua ou teñen certas dificultades, e vostede ademais anunciaba que decía que había
moitas vivendas sin suministro de agua que na actualidade se abastecen con redes veciñais. E non queren, mentras funcionan, pois queren as súas redes veciñais, pero no futuro, cando reclamen unha solución, hai que poder darlla, por eso a relevancia que ten este depósito no punto no que está. E logo tamén a posibilidade de captar no propio Sartal, pero tamén de captar de unha captación que hai en Río Mouro e de outra captación que hai en Vilariño. E ao mesmo tempo a conexión que ten este depósito co depósito de Alvar, co cual está conectado directamente co Lérez, que nos permite acumular agua e permitir, como digo, suministrar aos puntos máis altos do noso municipio, ter directamente, cando non hai agua polas propias captacións, traelo tamén de Pontevedra. Entón, digamos que é unha actuación redonda. Cerramos o círculo e, insisto, vexo que lle entusiasma e que lle gustan estas iniciativas e me pon moi feliz de velo defendelas con tanto cariño e determinación. Gracias. A ver, é fácil. Nos o que temos que facer é o contrario que fixeron vostedes. Logo, vostedes valen de algo, quere dicir, o exemplo a non seguir. Vou poñer un exemplo. O último depósito que fixeron vostedes no Pomar, en Samieira. Un depósito que, sorprendentemente, non cubre pola cuota onde está aos veciños na súa totalidade. Os veciños de Aren, hai moitos deles que veñen aquí a pleno e nos piden, e que pola gran... Decir, como vostedes son tan vos elaborando todo, resulta que vostedes fixeron un depósito fai poucos anos no Pomar. Eu non estaba. Vostede nunca estaba. Vostede nunca estaba. Sí que estaba no goberno. Estaba vostede no goberno. Tampouco estaba. Sí, estaba vostede no goberno, home. Decir, intente non interrumpir, só lle pido eso. Bueno, decir, vale. Culparme a min da morte de Manolete. Vale, decir. Porque eu na época dos romanos non era concelleiro. Eu só lle pido un pouco de respeto. Nos turnos eu non lle interrumpín, escoito cousas, podo estar de acordo, en desacordo, me poden gustar máis, pero non interrumpo. Vale. Dito isto, decir, vostedes saben claramente que só hai dúas opcións. Para facer este novo contrato hai a opción que traemos nós ou a outra opción que era de vostedes, que sería non ter contrato, como sucedeu durante 7 anos. Por qué? Porque vostedes saben que co planteamento que vostedes facían era imposible a aprobación e era imposible a execución. E iso demostra a realidade, é dicir, que veciño pode creer se vostedes tuveran a oportunidade de facer todas as actuacións en 7 anos non iban a facer? Non llo cree nadie. Non llo cree nadie. É dicir, se realmente se poidera facer, vostedes claramente o farían. Pero ese é o motivo. É dicir, como non se pode facer, non fixeron. Porque hai que cumprir os requisitos legais e demais para que non existan alegacións e para que non chegado o último momento todo veña abaixo. Logo, a dificultade destes tipos de contratos vostedes a coñecen e a saben. Vostedes saben que a única maneira de facelo é a que nos traemos. Vostedes saben a importancia dos informes favorables. E nos non nos consideramos nin mellores, nin peores, nin nada. Nos buscamos unha fórmula na que nos entendemos que vamos a lograr a dar resposta aos veciños que levan tantos anos esperando. Será máis acertada, menos acertada, pero é a nosa. E despois os veciños decidirán cal queren, ou a de estar 7 anos sin actuacións ou as que trai esas actuacións en menos de ano e medio. Esa é a diferencia. Nos vamos a traballar moi duro para esta concesión, vamos a traballar moi duro para dar resposta a esas demandas dos veciños e intentar mellorar o servicio de abastecemento de auga no noso concello. E é o único, en este caso, polo que traballamos día a día. Moi ben. Votamos? Sí? Vale. Votos a favor? Damos conta do estado de execución dos acordos e dos decretos da alcaldía. Sí, verdad. Xa non teño voz. Alguma consideración, algo? E robos e preguntas. O primeiro de todo, boas tardes.
Eu traía outro rogo, pero dada a intervención da veciña que abriu hoxe o pleno, gustaríanos solicitar que se nos traslade toda a información que existe no Concello ao respecto, e se fora necesario que se convoque unha reunión de portavoces ou que faga falta para darnos coñecemento desta situación, porque as acusacións que fixo esta veciña aquí son moi graves. Como vostedes saben, cando falamos deste tipo, hai algúns tipos de temas que son de certa sensibilidade. Eu hoxe aquí podría perfectamente algunhas cousas, non só da persoa, neste caso desa persoa que falou, sino de outra intervención que hubo anteriormente, porque estamos falando moitas veces de procesos judiciais, nalgún caso se mencionan procesos que incluso están totalmente incluso archivados, é dicir, pero creemos que é dunha certa sensibilidade e nós a recomendación que facemos é que vostedes mismos, sin ningún tipo de problema, se ten feito membros de outros grupos que se reúnan si queren coas propias técnicas e funcionarios e demais e que escoiten a súa opinión e os seus informes e demais. É dicir, moitas veces cando nestes temas se cala non é porque o que se diga nos estemos de acordo ou en desacordo, é dicir, son temas de certa sensibilidade, sobre todo cando estamos falando de menores e demais, e nós debemos actuar cunha certa responsabilidade. É dicir, non hai ningún tipo de problema. Eu creo que o mellor que se pode facer é que directamente solicitedes unha reunión, é dicir, porque aí sabedes que non hai ningún tipo de decisión política, é dicir, aí nin a concelleira, nin eu, non hai ningún tipo de cuestión política, cuestión de técnicos con informes e demais. Logo, eu creo que a veces hai afirmacións incluso que bueno, pois deberían ser máis respetuosos co propio traballo deses propios técnicos. Eu o que digo é, sobre todo, pola sensibilidade, cando falamos de menores e demais, creo que non é o lugar públicamente de facer algún tipo de mencións, e eu creo que o mellor que podedes facer é solicitar, sin ningún tipo de problema, reunión cos técnicos e demais, para que os notifiquen, os informen, sin ningún tipo de problema. Nós non temos ningún tipo de problema. Está claro que son decisións que en ningún caso hai ningún tipo de cuestión política, é dicir, son decisións totalmente técnicas. Sí. Entendemos eso, pois queda solicitado, sí, temos que pedir aos técnicos, e obviamente aquí non queremos ningún tipo de dato. Por eso, sí, sí. Eu tiña unha pregunta para a concelleira de Educación. Boas noites. Fai unhas semanas hai unha prensa publicando que hubo unha subida da subvención aos comedores escolares do seu departamento. Entonces, quería preguntarlle en canto se incrementou esa subida para cada neno e cada nena, usuario do comedor. Boas noites a todos e a todas. Ainda non dimos ese dato. Víchelo en prensa, pero... Sí, saliu unha publicación de vostede anunciando un comedor escolar. Se non lle importa, estou falando coa concelleira que creo que pode responderme ben. Sí, vai haber unha subida. Eu creo que quería preguntarlle cale en estes momentos o concepto que se está utilizando, pois esa subvención que ten o Concello aos usuarios dos comedores. Vale, nos desde que chegamos sempre dixemos que na medida do posible íbamos ir subindo esa cuota mensual para os pais e nais dos nenos dos nosos centros. Sí que vamos a facer unha subida, estivemos con intervención reunidos ainda fai uns días, o que pasa que ainda non te digo dato porque ainda non demos o dato. O actual non o sabe? Sí, o da subida. Sí, o que estou preguntando. Claro. O dato actual. Un 50. Vale, pois eu que se estaba preguntando. Vale, pois entendinche mal, perdona. Que usted saliu na prensa dando uns datos de que hubo un gasto, unha subvención. Claro, pero falas xa de fai tempo, pensaba que dicía recente. Non fai moito, non fai moito. Saliu vostede. Claro, hubo esa subida ata un 50. E agora, a nosa intención, o que pasa que ainda non... Esa subida xa estaba, desde 2020. Sí, e agora volver a subir, pero cando teñamos o dato, que estamos justamente reuniéndonos con eso, daremos o novo dato da nova subida. O sea, que nestes momentos segue igual que dende os 2020. Claro, agora, nestes días, daremos o dato da nova subida. Vale, gracias. Que a nosa intención é seguir subindo, claro. Vale, gracias. Me dou por contestada. Alcalde, xa que ten ganas de falar, sería este o segundo pleno no que estou esperando, estamos esperando ese informe da DST
polo cal non se permitiu. Temos acceso a todo o expediente, cando foi do tema se dou acceso a todo o expediente que estaban todos, pero non hai ningún problema. Non temos acceso ao expediente. Me refiro, nin ao informe. Se vos dá acceso, non hai ningún tipo de problema, estuvo aberto o expediente para consultar, non hai ningún problema. Temos notificación ao respecto, non? Se vos dá acceso e no propio expediente está o informe, a contestación e todo, sin ningún tipo de problema. Pero teremos que ter unha notificación para poder acceder a él, non? Vale, nada, non hai problema. Pregunto. Ou vos enviamos directamente se queredes en cuestión ou para que podades entrar en todo o expediente, o que quirades. O informe en cuestión. Sin problema ningún. Xa que hai que estar pendiente do acceso. Gracias. Ben, traemos a rogos e preguntas, concretamente unha petición. No pleno anterior preguntábamoslle a respecto da xestión da empresa Valoriza, que é a empresa que encargada de xestionar a recollida de lixo no Concello. Facíamoslle unha pregunta e preguntábamoslle se vostede tiña en previsión realizar algún tipo de sanción á empresa por incumplimento do contrato. E, ademais, lembrábamoslle que en anos anteriores aquí non solamente se facían auditorías á empresa, sino que se lle fixeron as accións pertinentes cando se realizaban incumplimentos. No pleno pasado xa lle lembramos que dende o ano 2023 estáse realizando un incumplimento no contrato do lixo por parte da empresa Valoriza. Presentamos un escrito ao Concello solicitando que se nos informara sobre esta cuestión. A pregunta que lle fixe no pleno pasado, vostede me contestaba que realizaría ou impondría sanción sempre que houvese informes técnicos ao respecto. Entón, como vexo que ainda non hai eses informes técnicos, fago lectura do escrito que imos a presentar por sede electrónica e, ademais, para que quede constancia no pleno, en base ao contrato da xestión do Servizo Público de Recollida, transporte, transferencia de residuos urbanos, sólidos, limpeza selectiva por parte da empresa Valoriza. Non vou a ler todo o escrito para non aburrir sobre todo os veciños que seguramente que se están un pouco cansos de escoitarnos durante todo este tempo que dura o pleno. Entón, vou a intentar ser máis concreta. No prego de cláusulas administrativas, concretamente, hai unha cláusula que se incumple, que é a que di que hai que facer a renovación total da flota. E, ademais, o material móvil a utilizar será o máis axetado ás características do servizo ás necesidades do Concello e renovarase no período máximo de 8 anos dende o inicio da concesión. Lembre que vostede, cando estaba na oposición, era o primeiro en exixir que se tomaran medidas sancionadoras coa empresa cando se producía algún incumplimento. Leva un ano, máis dun ano, perdón, e non se tomou ningunha medida por parte do Concello. Entón, o que vamos a solicitar é, primeiro, que se soliciten informes dos seguintes técnicos do Concello: Secretaría, Contratación e Intervención e tamén Tesorería, para ver o grado de cumplimento do contrato da empresa Valoriza co Concello de Poio. Segundo, a imposición de sancións á empresa concesionaria do servizo na proporción de que teñan os informes que se vaya a emitir e no incumprimento que está levando a cabo no priego referente ás súas obrigas e nas melloras ofertadas. E unha vez que se valoren estas dúas cuestións, que se reformule a resolución do contrato. Son cuestións que consideramos que son importantes, que se deben cumplir. Existe un prego que hai que cumplir. Esta empresa presentouse e ten que cumplir co que se recolle. Creo que xa deixamos pasar un tempo considerable e por eso damos voz a este escrito que imos a presentar para solicitar eses informes que vostede decía que non tiña e que lle van a permitir tomar as decisións oportunas a respecto desta empresa. Fago constar como un rogo, ou como, encuadre o vostede donde considere. Ben, de contexto, si quero decir, mira, nós ainda hoxe tuvemos unha reunión coa propia empresa e cos técnicos municipais
o que son os vehículos de 3.500, as que son as furgonetas, xa están compradas, rotuladas. Nos van a presentar ahora un documento de compra dos camións, decir, que levan meses esperando desde que compraron, sabes, hoxe en día, decir, non é o de antes que as grandes empresas e demais tiñan estocase de camión, sino que ti ora faz a compra, faz o contrato e eles fabrican pola túa propia petición. Hoxe mesmo incluso pedimos esa petición dos contratos de compra en este caso, dos camións. E mañán mesmo hai unha reunión de traballo coa propia empresa e co propio concelleiro e demais para, en este caso, para decidir que tipo de contedor implantar no noso concello, vendo as problemáticas que na actualidade dan os que temos hoxe en día cando se instalou a empresa. Dito isto, estou totalmente de acordo con todo o que dis. É dicir, é algo que nos xa viñamos anunciando e non seremos os primeiros que, se non incumple a empresa, os primeiros que solicitaremos sancións e demais. Leva un ano, máis de un ano incumplindo, non fixo nada. Nos con menos que tempo si o fixemos. A nos, cando nos entreguen toda a documentación, conforme os camións, decir, están, e aí se vai a determinar, decir, a compra dos camións, decir, compra de camións, as furgonetas sí que fai xa unhas semanas que xa nos informaron de que estaban aquí, xa totalmente rotuladas, e o tema dos contedores, decir. Para agilizar todo ese trámite, xa vamos a solicitar que se informe por parte dos técnicos sobre o cumprimento da licitación do contrato. Creo que me queda unha máis. No, pero non hai problema. Por que non? Porque... Sí. Claro. Bueno, Raquel fixo unha, o que pasa que fixo un recordatorio que non era un rogo, pero vale, bueno. Pois logo é unha nova figura, en vez de ser nin rogo nin pregunta, é recordatorio. Vale. Vale, logo é un recordatorio. Non hai problema. A seguinte, non hai problema, Marta. Vale, vamos a crear unha nova figura que é o recordatorio, non hai problema. Veña. Bueno, non a teríamos que crear se vostede cumplira e nos dera acceso. Entonces xa non sería un recordatorio, sería un Vai cumprimento. a facer o rogo, non? Entón, no, digo yo para que así non creamos a figura. É un rogo, é dicir, o rogo que non fixo é un rogo totalmente. É dicir, fainos un rogo, é dicir, presentei isto, non me deron, é un rogo, xa está, pero non pasa nada. Non pasa nada, é un rogo, sábelo ben. Ben, grazas por permitirme facer a seguinte pregunta. A seguinte pregunta ven o fío precisamente de que do servizo da Policía Local leva pechado concretamente 4 meses pechado no servizo de tarde e a nos preocúpanos sobre todo os servizos que se están deixando de atender motivado porque este servizo este pechado. Bueno, se hai algún dato que eu estou dando mal e o queren corrixir, porque vexo que están falando, entonces, bueno, poden interrumpirme en calquer momento e sin problema. Entón, o que realmente nos está preocupando e non se fala é de que servizos se están deixando de atender. Eu entendo que o Concello de Poio sigue cobrando a taxa dos vados permanentes, se siguen cobrando as ocupacións e parte dos servizos que ten que facer a Policía Local e precisamente se un veciño pois ten un coche atravesado diante do seu garaxe, pois ten que evidentemente chamar a policía para que poida resolvelo. Entón, nós queremos saber si este servizo, como consecuencia de que este servizo este pechado, que cantas incidencias están vostedes deixando de atender. Pero a pregunta non é esa. A pregunta é si para todos os veciños que veñen pagando o seu vado e que non están recibindo servizo por ese pagamento, porque non están tendo o servizo da Policía Local durante a tarde, se reduce solamente a horario de mañán, entendo que vostedes lle están cobrando o mesmo importe. E quería saber si se lle vai a facer algún tipo de reducción a eses veciños que pagan, pero que non están tendo o servizo polo que están pagando. É dicir, varias cousas. Como vostede sabe, o servicio en este caso non está porque temos varios asentes de baixa. Ese é o primeiro. E supoño que tamén vostede estará de acordo que calquer traballador que os veciños e veciñas deste Concello lle pagan as súas nóminas cos seus impostos, vostede tamén estará de acordo en que fagan 1.642 horas.
Supoño que tamén vostede estará de acordo en eso. Logo, nós o que estamos traballando, primeiro, respetar os expedientes e, en este caso, as baixas médicas de todos os traballadores, esperar que se recuperen o antes posible e, unha vez que se incorporen, pois, poder restablecer todos os turnos con normalidade. É dicir, non terá culpa este goberno que existan baixas en varios asentes. O que sí estamos traballando é para corrixir moitas das cousas que vostedes, de alguma maneira, aprobaron. Logo, nós o que sí temos claro é que se a lei a cada traballador, en este caso, e a cada funcionario, lle obliga a facer 1.642 horas, nos entendemos que ten que existir un cuadrante donde eses traballadores fagan esas 1.642 horas. E simplemente lle vou facer unha reflexión. Eu non sei o que sucedía no pasado neste Concello, nin tampouco sei o que pode suceder no futuro, pero sí que lle vou a decir o que sucede no presente. E no presente, as decisións políticas se van a tomar nesta mesa desta corporación, que é o organismo que democráticamente representan os veciños e veciñas do noso Concello. Logo, aquí, ningunha decisión política, mentres nós estemos gobernando, a vai a tomar ningún axente, ningún xefe da policía. É dicir, as decisións políticas se van a tomar nesta mesa, que é a representación democrática da corporación do Concello de Poio. E lle volvo a decir, e mentres nós estemos no goberno, vamos a procurar que as horas que se pagan e lle pagan os veciños a todos os traballadores, e son 1.642 horas, que se cumplan. Eso sí que vamos a traballar en eso. E por eso estamos nun proceso de negociación que se lle trasladou un cuadrante aos que son os propios asentes, teñen un mes para facer as súas propostas e nós a única condición que poñemos é que a xente faga as horas mínimas que en este caso polas cales lle pagan os veciños e veciñas de Poio. Cantos hai de baixa? Pois neste momento... 25% da plantilla. Sí. Cantos son? 3. Ben, por alusións, entendo que teño réplica, e que decir, vostede non pode... Fixo a pregunta, Pero, non vamos... Vostedes sabe que está no turno de rogos e preguntas, decir, non pode facer un debate... Pero se vostede me fai unha réplica... Eu lle contesto unha por pregunta alusións, e quero decir, vostede me fai... Pero Bueno. vostede se me fai unha réplica e ademais me fai unha Marga, alusión... sabes de sobra, decir, podeches presentar si querías unha moción con este tema, había turnos, debate, é un ruego, decir, o ruego non, en este caso, sabelo ben, non ten debate, decir, punto. Claro, pero vostede fai unha alusión que a min eu pareceme grave. Eu non unha alusión, eu fixe unha explicación, nin te No, nombrei, pero fixeches nin fixen unha afirmación, nin pregunta Ángel, directa. pero fixeches casi unha acusación cando dis que as decisións Eu políticas fixen se toman aquí. Entonces, eu quero que me digas fixen- onde se tomaban antes as decisións políticas e a que decisións políticas te Volvo a refires. repetir o que dixen, volvo a repetir, creo que dixen isto. Non sei o que sucedía no pasado, non sei o que vai a suceder no futuro, sei o que sucede no presente. Logo, Pero non lle- fixeches unha acusación. Eso dio vostede. É unha valoración subjetiva vostede. No, eso foi unha valoración obxectiva Eso túa. é unha valoración súa que eu a respeto e a Entonces comparto. eu entendo que me teño que non sei se a facía dirixida a este grupo, pero polo menos ter o dereito de poder decir algo ante esa É dicir, acusación que vostede Eu fai. non fixen unha acusación, fixen unha afirmación e unha reflexión Bueno, do que pois hicimos peor, nós. afirmación. Moi ben. Preguntas do Partido Socialista? Non me vai a dar a palabra. Claro, no, é que xa vai cunha pregunta de máis, decir, para eso presento unha moción, decir, hai que ter valentía na política. Logo, a valentía da política é, se se trae unha moción, hai un debate, hai unhas respostas, decir, ter dúbidas de que se o que pregunto realmente é interesante ou non, ese é o problema. É Bueno, dicir, pero se traemos unha moción ou non, terá que decidilo este no, grupo. o anunciou vostede, eu non fun. Perdone, Viña- perdone, eu podo decir ou anunciar Vale, ou vostede facer públicamente- e decidir Por eso. en que formato ou como, Perfecto, de que maneira pero traio as cousas. O que non pode transformar ao pleno. unha pregunta nunha moción. Vale, se vostede non me quere dar a palabra, dígame, bueno, pois non lle vou a dar a palabra, pero non me diga como teño que facer política no pleno, porque vostede fai eu política como simplemente- considere, no, eu utilizo mire, as ferramentas perdoe, que teño simplemente tamén como unha cousa, considero. Eu como presidente da corporación o único que teño é que guardar o que é o reglamento que establece esta corporación e vostede o que non pode facer é transformar unha pregunta nunha moción, simplemente eso. Provocada porque vostede me alude. Provoque polo que queira. Partido Socialista, as preguntas, por favor. Sí, bueno, empezamos con un rogo. No pasado mes de decembro preguntábamoslle que pasos concretos dirá este goberno local de cara a conseguir de Portos e da Xunta de Galicia que se execute a mellora da zona do Covelo.
Naquel pleno nos contestou dicindo que estaban pendentes de que no mes de xaneiro terían unha reunión e que a continuación convocarían a comisión de seguimento para explicar e dar as explicacións oportunas a todos os membros da comisión de seguimento, como así nos tiñamos tamén previamente solicitado. Vamos tamén a lembrarlle que no mes de setembro este pleno da corporación aprobou por unanimidade unha moción socialista para exixirlle á Xunta de Galicia que non esqueza o Covelo e que non esqueza que levamos 18 anos agardando por esa necesaria mellora de toda a zona portuaria. Estamos xa ás portas de marzo e seguimos sin novas, seguimos sin ningunha actuación e, sobre todo, seguimos no Covelo sin ningún avance cara a conseguir ese proxecto tan necesario. Por iso lle fago un rogo que defenda os intereses dos veciños, non só de Covelo e de Samiera, sino de todo o municipio, e que exixa perante a Xunta que realice de unha vez ese proxecto de reforma integral do peirao de Samiera do Covelo. Gracias. Moi ben. Mais? Sí. Boa tarde. A miña pregunta é para o concelleiro de Persoal, Tucho. Queríamos dar traslado da preocupación que existe no servizo de limpeza deste concello, os cales nos din que non existe unha interlocución con eles, non hai diálogo en absoluto. Nos trasladan tamén que todo aquello que se dixo ou prometeu non está a acontecer. O Concello, o que é o servizo de limpeza do Concello está nunha deriva que están a sufrir os usuarios de todas as instalacións. Incluso neste Concello tuvemos ocasión de ver que durante por lo menos 3 días non se recolleron papeleras. E entón, claro, están preocupadas e a cuestión é saber se esta deriva é interesada ou non. Saber se vostedes teñen pensado ou na súa mente está o privatizar ese servicio. Moitas gracias. Que nós, como goberno, contratamos 3 persoas máis da limpieza que estaban dotadas a cero no presupuesto con vos e nos puxemos 3 persoas máis. Que serían falta máis xente? Pois posiblemente. Pero que non haya interlocución ou que queramos privatizar algo, pareceme... Cando contratamos 3 persoas máis das que vos tiñades. Non, decímolo porque hai empresas externas que están facendo os servicios de limpeza. Entonces, claro, estáse tendo en conta eso e, bueno, aí hai unha certa preocupación porque probablemente non se este gestionando o servizo. Eso que nos traslada. Bueno, pois nada, esa é a resposta. Non teñen pensado privatizar o servizo. Moi ben. E outra pregunta é para o concelleiro de Obras. Cando vostedes estaban na oposición, trouxeron aquí unha moción solicitando o arranxo do camiño das Cachadas en Campelo, dicindo que, bueno, que era un camiño moi deficitario, que non podían acceder a emerxencias, incluso se fixeron algunha foto. Bueno, nos demos un par de anos, casi 2 anos de marxen, e xa que trouxeron aquí a moción, queríamos saber se teñen previsto facer algunha actuación nese entorno, xa que ahora gobernan vostedes, e facer o que pedían na oposición, claro. Boas tardes, ante todo. Temos previstas cantidad de actuacións, e a corto plazo, lle digo que en principio non, pero que temos cantidad de actuacións, esa será unha delas. Non, non te pregunto por cantidad, pregúntolle polo camiño da Cachada. As Cachadas, estamos con outras actuacións, priorizamos según podemos optimizar a obra nun lado ou noutro, e a partir de aí pois iremos indo hasta que lle toque cando realmente teñamos unha opción que podamos darlle unha viabilidade con futuro. Sí, o fío da contestación, agradezco a contestación, me dirixo ao alcalde para dicirlle que efectivamente dan prioridade a unhas obras. Cando nós ou este grupo de goberno estaba gobernando, daba prioridade a unhas actuacións e despois había outras que agora están executando vostedes. É totalmente normal. Non son obras que leven miles de anos, se actúa nuns lados e despois noutros, como están facendo vostedes agora.
Entonces, o que dice o alcalde que levaban obras esperando anos, e outras que se fixeron. Donde se fixeron, como dice el, que facemos donde se fixemos? Dicímoslle que non. Donde se fixeron, están feitas. Evidentemente, decía o compañero, hai moito que facer, pero hai que facer actuacións continuadas e cada un decide onde actúa. Eso fío do que decía o alcalde, non? Sí, solo como un dato. Cando fala de prioridade o Concelleiro de Obras, fala que para poder facer as actuacións, o primeiro que hai que ter son a cesión dos terreos. Neste caso das Cachadas, xa houve 2 reunións, hai xa un dos propietarios que máis ou menos está de acordo, se está traballando co Servicio de Urbanismo e co arquitecto e enxeñeiro para a demarcación, e o problema o temos na entrada ou saída, como o queiras ver. Logo, aí hai unha opción onde o propietario nos propón ou comprar todo ou senón a finca é pequena e quedaría invalidada, e cando fala dese tipo de prioridade está falando deso, é dicir, se nós tuveramos a cesión xa deses terreos, a actuación xa estaría feita, é dicir, a día de hoxe temos un dos propietarios que antes non quería se puso de acordo, é dicir, que era moi importante, e ora no que é a saída. No momento que eso todo este solucionado, vamos a actuar porque entendemos que é unha obra moi necesaria. Ángel, antes e agora, sempre había que conseguir os terrenos, non é nada diferente ao que se facía antes. O único que preguntaba é se se tiña pensado facer. Me dice que de momento non e xa me quedo con eso. Polos terrenos, dicir. Só deixen ben claro que había que optimizar a obra que fora a inversión de futuro. Optimizar? Claro. Como optimizar? Non Pois entendo. buscando os recursos e as cesións para que o vial teña un ancho como realmente debe de ter. Como se fixo sempre. Bueno, en ese caso non. Gracias pola contestación. Sí? Sí, bueno, eu teño unha pregunta. Cando tiñamos oportunidade de gobernar, antes de que entrou vostede de alcalde, tiñamos moi avanzado unha modificación puntual para conquerir unha praza pública en Raxó, no entorno do Iglesario, e estaba moi avanzado, quedaba pendiente de subsanar unha documentación con respecto ao acceso a través da plaza para unha parte dunha edificación. Queríamos saber en como se atopa esa modificación puntual, quería preguntarlle á concelleira de Urbanismo, en que estado se atopa, porque xa pasaron 2 anos e non se dá aprobado esa modificación, que me permite, alcalde? Claro. Porque é moi relevante e importante, porque senón Raxó vai a quedarse un espazo público fundamental e importantísimo, porque no planeamento que está en vigor non está previsto ningunha plaza, ningún espazo público nese entorno ni nese contexto. Por lo tanto, esta actuación de modificación puntual é fundamental e ao mesmo tempo daría solución a viabilidade e ao condicionamento dese entorno, dese ámbito donde tamén se atopa o Xaime Illa, que é necesario, pois, precisamente regularizar todos esos terrenos, concluir, pois, de forma satisfactoria todo ese entramado urbano que dou lugar a esa construción tamén do centro de saúde, por lo tanto, confirmar ou escriturar esa cesión que se fixo no seu momento. Señor alcalde, eu ainda non estaba, porque xa vexo que lle gusta falar desas cuestións, e regularizar tamén a cesión efectiva dese terreno, máis alá do propio convenio ou acordo que se firmou. Entón, queríamos saber en que estado se atopa a modificación puntual. Sí. Boa noite xa a todos e a todas. Pois o compañeiro Gis coméntolle que esa actuación está neste momento, estamos traballando nela, estamos traballando nesa modificación puntual, efectivamente, porque a que tiñan prevista vostedes tiña unha deficiencia moi notable e considerable que relacionada coas prazas de aparcamento. Non contemplaba as plazas de aparcamento. Do Xaime Illa, bueno, claro, estamos hablando, bueno, non sei, claro, sí, nos xa falábamos, certamente tiña que indicar en que lugar de que lugar estábamos falando, pero estamos traballando, como lle digo, nesa modificación, e cando este completamente, bueno, desarrollada, xa sabe que levaremos a Comisión de Urbanismo para a que a revisen e poda ser
votada por toda a corporación. Pois gracias pola contestación, estaría a espera. En calquer caso, lle digo que ali se liberaban, creo recordar que eran 60.000 metros. Sí, é unha bolsa moi importante de suelo que hai aí. Estacionamento, por tanto non sei a que se refire con que non se prevían estacionamentos. Sí. Nada, decir... Alcalde, dice que... Sí, no, pero podo contestar yo ou non, tamén, vale. Cando vostede estaba deste lado non permitía que contestara. Nos, por gracias a ese proxecto que vostede di... Non, eu vou contestar ahora. Igual non lle gusto que eu vou contestar, pero eu vou contestar. Gracias a ese proxecto que vostede di que está tan traballado, na primeira reunión que mantemos cos técnicos, a primeira aportación que fan é que as plazas, porque vostede sabe que fala dunha plaza, de plazas de aparcamiento, pero tamén fala de edificacións de vivendas que teñen que estar relacionadas. Estaba informado, non conte moitas mentiras. Non, mentiras, non. Está informado. Podelle, si quere, pode dicirlo a arquitecta ou a técnica de aperturas do Concello. E unha das sorpresas que nos atopamos nesta proposta é que, e así estaba motivada e informada polos propios técnicos, é que carecía, e iso vai nesa modificación, nese estudio, é unha das partes fundamentais, pensar en dotar de estacionamiento un espacio como é o propio Centro Cultural Xaime Illa. E nese proxecto que se presenta non contemplaba eso. Por eso se mandou facer unha modificación adaptando e correspondendo esas número de plazas que estaban en este caso do Xaime Illa. Eso é así, e se non mo crea a min, eu lle invito a que fale coa arquitecta municipal. Claro, é dicir, esas son as cousiñas que nos vamos atopando, que temos moitas desas, que vostedes son tan bons xestores e tan bons en todo, e ao final o que nos deixaron é problemas dese tipo, os técnicos informan, decir, claro, os técnicos informan, e dese proxecto que, como afirmaba o portavoz socialista, que casi estaba aprobado, casi estaba listo, pero estaba sin as plazas, ni tan siquiera do Xaime Illa. O sea, dun convenio urbanístico, o problema é as plazas de estacionamento onde se liberan 60.000... E iso lle parece unha complicación terrible, non? A complicación, o que ten que prestar... Unha modificación puntual, habilitar as plazas... A mí o que me sorprende... A sonrisa é o descoñecemento. Demostra a capacidade que ten. Eu lle invito, bastante, o seu, porque vostedes nin tan siquiera sabían, nin se deron conta, que non contemplaban nin tan siquiera que carecía ese proxecto que presentan coas plazas específicas por Xaime Illa que sorían obligatorias. Pero se libera 60.000 metros, aí caben 1.000 plazas. Pero ese é o problema seu, decir, vostede o que ten que facer, vostede o que pensa é eso, vostede pensa que podía chegar aquí... Limitacións evidentes. Está claro, é dicir, tan evidentes que nós, o problema que existe aquí, ou que existía, era que todos os proxectos chegaban aquí, despois se pedían eses informes externos. Resulta curioso cando vostedes falan de asesores e resulta que toda a súa gobernabilidade a basan en informes externos. Nós, en informes, en este caso, que son dos técnicos municipais. E vostedes foron incapaces de ver nese estudio algo que era evidente é que faltaban as plazas de aparcamento de Xaime Illa. É así, lle pode gustar máis ou menos, pero é a realidade. É patético. E vostedes, si queren, lamentable que fagan algunhas preguntas cando vostedes non se deron conta. Sí, home, sí. Teñen unha incapacidade máis que Sí. evidente. Por eso demostramos que somos capaces, e hoxe se ve... O sea, libera suelo e teñen problemas. Pero mire, vamos a facer unha cousa, mire. Vamos a pedir un informe aos técnicos para que vexan e con un documento oficial o que vostedes pretendían. E aí vamos a ver cales son as carencias técnicas. Pois vamos a pedir, fíxese. E van a decirnos os propios técnicos para que vexan o que vostedes non se puderan advertir. O IVA. O tema é o IVA. Sí, señor Gregorio, vostede o primeiro que ten que facer é coñecer Pollo, que nin tan siquiera o coñece, e cando coñece Pollo, pois, decir, aí está. Moi ben. Recurre aos clásicos. E despois, algún concelleiro, o seguinte que ten que ser é veciño de Pollo, eso é outra cousa distinta. Boas noites. Que o dis polos teus? Máis preguntas? Sí? Tá? Pois boas noites. Moi ben.